dónde me pongo? ¿En esta o en aquel lado? Struttura. Que tal, saúdos, dende a Cidade Deportiva Fouteza, directo Celta Media, cando xa xogamos o noso terceiro amigable de pretempada, nesta pretempada 26-27, camiño do primeiro minuto de xogo, neste encontro, aquí na nosa casa, na Cidade Deportiva Fouteza, fronte ao Académico de Viseu, terceiro rival que temos fronte a nós nesta época de preparación. E para comentar este encontro, meu carón, aí nos comentarios vai estar, outra vez máis, xogadora das Celtas, Sara de Ben. Bos días, Sara, benvida. Bos días a todos, encantada de estar aquí outra vez. Pois aquí estamos de novo, para un novo encontro do noso Celta. Falaremos dos 11 que están a xogar xa neste campo 1 da Cidade Deportiva Fouteza. De seguido comezamos a retransmisión un pouquiño atropelados, case co partido comezado, pero tamén temos que falar de moitas cousas, empezando por esa aliñación do Celta con Radu en portería. Rapidamente imos coas aliñacións, mentres aí está o Viseu atacando por este
costado esquerdo, vaise marchar a pelota, saca de porta Radu. Como dicíamos, Marcos Alonso, Joel Lago e Javi Rodríguez van a estar diante de Radu, vedelos aí. Aleix Febas, Miguel Román no medio campo, Carreira pola esquerda, Álvaro Núñez pola dereita, arriba Hugo González Billiot e El Abdelawi. Everton vai ser o porteiro do Académico de Viseu, xa están formando os portugueses con Robinho, Barcelos, Rubén Pereira, Milioranza na liña defensiva, Mestanza, Cardoso medio campo, Nils Mortimer na banda dereita, Simao Silva é o que está na banda esquerda, André Clovis e Goi son os dianteiros deste conxunto portugués recén chegado á primeira división do fútbol en Portugal. Rival interesante este Académico de Viseu, adestrado por Bruno Piñeiro, e interesante tamén o tema técnico do partido de hoxe, que se acabades de conectarvos e non estades aí conectados ás redes sociais do Celta, pois igual non sabedes, contovolo xa. Non é un encontro de hoxe de 90 minutos, Sara, encontro previsto para 120 minutos, o sea que aquí temos que estar, xa podes vir con ganas de falar, Sara, unha parte tamén da pretempada, buscando os adestradores partidos máis longos. Hoxe temos que estar aquí 120 minutos. Sí, penso que Claudio que busca é iso, acumular minutos, que os xogadores xa en vez de 45 minutos xa podan xogar 60 minutos de seguido. Penso que unha proba interesante para o Celta tamén. Interesante foi ese envío tamén de Álvaro Núñez, primeiro achegamento do Celta nestos primeiros minutos de encontro aquí na Cidade Deportiva Fauteza fronte ao Académico de Viseu. E tamén antes do córner, Sara, podemos falar desa camisola que temos hoxe, estamos de estrea, terceira equipación. Sí, había moitas ganas de ver a terceira equipación, xerou moitas expectativas e penso que tampouco defraudou. Creo que en xeral gustou moito, a min gústame personalmente, é diferente. A min tamén, unha camisola diferente, inspirada nos anos 90, ese envío aí, despexe da defensa do Académico de Viseu, foi a disputar esa pelota Miguel Román, e o colexiado indicou falta prol dos portugueses. Coa peculiaridade tamén do pantalón, falábamos da camisola, hoxe levamos o pantalón da primeira equipación, pantalón blanco, porque o conxunto de Viseu está a xogar completamente de negro, non é regulamentario utilizar o pantalón habitual desta terceira equipación, que vai ser dun azul moi oscuro. Entón, pois, temos esta equipación especial, non? Por partida doble no encontro de hoxe. Envío longo do Académico de Viseu cara a posición de André Clovis. Estivo atento aí na disputa Joel Lago. E vai ser saque de banda na zona ofensiva do terreo de xogo para os portugueses. Que che parece este plantexamento de Claudio Giraldez, a aliñación de hoxe, Sara? Pois penso que o Celta é un equipo que, bueno, ten xogadores que poden variar as súas posicións, que son moi polivalentes nese sentido. Pois vemos algún cambio sobre todas as posicións. Xa vimos que Abdelawi xogou outros partidos no carril, hoxe está xogando arriba en punta. Vemos que Hugo González está no centro deses tres xogadores de arriba. Bueno, trocos nas posicións, pero o planteamento será o mesmo, seguro. Moita mobilidade entre todos eles. Seguro que si, esa mobilidade tan característica do Celta de Claudio Giraldez. Agora move a pelota o Viseu, xa en territorio celeste, hoxe de vermello, en horizontal, xogando xa con Milioranza. Avanza polo carril esquerdo Milioranza, xogando con Goi pisando a pelota, presión do Celta en bloque medio baixo, segue a circular ben o Académico de Viseu, acumulando porcentaxe de posesión e abrindo xa para Robinho. Envío longo de Robinho, deixa pasar esa pelota a Marcos Alonso sen perigo, vai sacar de porta Andrei Radu. Recordamos o tema dos 120 minutos, dúas partes de 60 minutos. Comentaban aí os delegados de ambos os dous conxuntos antes de comenzar este encontro no campo número 1 da Cidade Deportiva a Fauteza, que van ser dúas partes de 60 minutos. Así que temos tempo de abondo para falar de fútbol, Sara. Sí, a verdade é que sí, é un partido máis prórroga, non? A efectos prácticos, sí, podría ser un partido regulamentario de 90 minutos, máis unha prórroga que pode xogar en competicións como a Copa do Rei ou en Europa League. Que temos tamén por diante unha tempada moi ilusionante precisamente por este tipo de competicións, non? Pola Copa, pola Europa League, ollo hai esa presión, pero van pasando os días e hai ganas de que chegue o momento xa de competición oficial. Sí, volverá a ser unha tempada moi exixente. Imos a xogar Europa League, Copa do Rei, máis Liga.
serán moitos partidos, pero bueno, seguro que xa temos un pouco máis de experiencia nese sentido. O que dices ti, que vai ser unha tempada moi ilusionante outra vez e con ganas de que empece xa. Sen dúbida, pero polo momento temos que sacar adiante este tipo de encontros amigables tamén moi interesantes para ver como vai o traballo do noso equipo ao longo do verán. Vai Álvaro Núñez poñendo en velocidade xa a Younes El Abdelawi, chegando ata a liña de fondo El Abdelawi, ese balón rasiño, primer pau. Ese primeiro pau estaba ben cuberto polos portugueses, chapou sen problemas Everton. Move xa pelota para o costado dereito é Robinho. Robinho atrás, volve co seu porteiro. Everton xogando en curto. A presión é do Celta, orientando esa presión hacia esa zona do campo. Tamén con dificultades no ángulo da cámara para captar esa zona do terreo de xogo. A presión é boa agora de Miguel Román, mete o pé, recupera o Celta, pode haber perigo. Este Aleix Febas, deixa para Hugo, e Hugo circulando con Miguel Román, máis do Celta pola dereita. Álvaro Núñez vai se cara adentro, deixa na frontal da área a Miguel Román, circulando ben agora o Celta con precisión. Marcos Alonso abrindo a esquerda, aí ten que aparecer Sergio Carreira, volve con Marcos, este atrás con Joel. Inicia de novo o Celta, xa volveu a posición inicial o Celta, Sara, porque eles traballaron ben sen pelota. Sí, pero tamén recuperou ben o Celta e cando non poden ir hacia diante, pois comezan outra vez o xogo, non teñen prisa, volvense a colocar e empezan desde cero. Foi bo o xesto técnico de Aleix Febas, superando a presión, aínda que non saiu ben o Celta aí. Vai ser saque de banda prol dos portugueses. Era de Claudio aí, nesa área técnica improvisada que fixemos no campo Onda Cidade Deportiva Fouteza, dando indicacións Claudio Giraldez xusto nesa zona onde vai sacar de banda Robinho. Xoga de novo o Viseu. Abaixo ese balón Miguel Román con verticalidade, ollo que a carreira pode ser perigosa de Hugo para El Abdelawi, pode marcar El Abdelawi, o disparo del Abdelawi, calle de novo a Hugo González e non pode tirar de primeiras, de segunda, sí, golazo. Gol do Celta. Marca de novo Hugo González, o terceiro tanto de Hugo nesta pretempada 26-27. Que calidade dentro da área, non puido tirar de primeiras. Caneou cara a esquerda e golpea Hugo González para marcar o primeiro do encontro de hoxe aquí na Cidade Deportiva Fouteza. Que acción tan fermosa de Hugo. Camiño do minuto 9, primeira metade, marca o Celta. Celta 1, Académico de Viseu 0, outra vez Hugo González, Sara. Sí, bo robo de Miguel Román, que agora sí que pudo ir cara adiante, boa condución de Hugo, bo pase cara a Abdelawi, que non pode marcar el, pero continúa a xogada, pois Hugo outra vez, que é un xogador moi determinante, xa o dixe no primeiro encontro, non é que o diga eu, é que o está a demostrar, 3 goles en 3 partidos, increíble. É que é unha pasada, o dos números de Hugo González nesta pretempada. Marcou fronte ao Braga, marcou fronte ao Sporting outro día en Vilagarcía de Arousa, e xa falábamos en Vilagarcía cando remataba o partido con Alex Abalde, que estivo nos comentarios aquí en Celta Media, de que xa se está a falar moi en serio de Hugo González e do seu rendemento nesta época, non? Nesta pretempada. E hoxe outra vez o primeiro gol do Celta, Hugo González. Sí, es que está a facer méritos suficientes, creo que está a chamar a primeira porta, o sea, a porta do primeiro equipo. Segue demostrándonos que pode estar aí, que está preparado, marcando goles outra vez máis. Pois moi interesante o que estamos a Hugo González nesta pretempada. Estamos lo vendo en directo aquí en Celta Media cando hai un novo córner a prol dos nosos. Sacou rápido Miguel Román en curto. Xogada de estrategia do Celta, tapou ben Robinho, vaille caer esa pelota Álvaro Núñez. Sen problemas, xoga atrás con Andrei Radu, posición adiantada do noso porteiro. Tamén estamos a ver cousas interesantes en Celta Media porque estamos a contar todo, podedes seguir en directo con nós a pretempada do Celta, esta pretempada 26-27. Xa vivimos aquí en directo o partido fronte ao Braga, tamén fronte ao Sporting, hoxe aquí fronte ao Académico de Viseu, e quedarán outros dos logo do encontro de hoxe. Outros dous encontros que temos que vivir, ímolos vivir en directo en Celta Media para que non vos perdades nada, fronte ao Sassuolo e fronte ao Napoli. Os dous encontros amigables que nos quedan antes de que comece a competición oficial. Segue a xogar o Celta, que xa vai gañando grazas ao tanto de Hugo González. Boa xogada pola dereita, aparece el Abdelawi, ten que chegar ata a liña de fondo, ese balón atrás del Abdelawi, o disparo outra vez de Hugo en segunda instancia, chegou en dous tempos aí Everton,
chapando a pelota, pero xa estaba aí outra vez, Hugo González, Sara. Sí, Abdellaoui é un xogador que con espazos é moi perigoso, saca o centro e que Hugo González está outra vez onde ten que estar. E que interesante tamén a posición de Hugo hoxe, dianteiro centro, outro día tamén partindo dende a banda, é un xogador con moitísima polivalencia arriba. Penso polo que estamos a ver este verán que Claudio Giraldez está a tomar moi boa nota do que pode ofrecer Hugo González neste plantel do primeiro equipo do Celta. Xogando agora pola esquerda Aleix Febas. Febas atrás con Joel Lago. Joel Lago abrindo a dereita para Álvaro Núñez. Álvaro con Javi. Javi para Marcos Alonso. Mira cara adiante Marcos. Atopa aí a Sergio Carreira. Bo desmarque agora de Williot. Vai encarar Williot. O centro de Williot. Chega aí con dificultade Hugo. Estiveron atentos os portugueses para despexar en primeira instancia, ainda que metes en problemas agora Robinho. E a piques estivo Williot. De roubarlle a carteira o defensor do Académico de Viseu. Eles non están a ter moita precisión polo de agora, Sara, na saída. Están tomando moitos riscos e meténdose en problemas. Sí, pero imagino que tamén o entrenador pediralle que teñan calma, que intenten xogar. O Celta tamén é verdade que está a presionar moi ben. Tras a pérdida actívase moi rápido e presiona moi alto. Mira ahora, falando da presión, ollo que hai problemas aí do Académico de Viseu, saindo dende atrás, a piques estiveron de meterse en problemas serios, aínda que saíron, como decía Sara, tomando riscos, porque estamos en pretempada e os riscos poden aparecer, lóxicamente, neste tipo de encontros. Vai o Académico pola esquerda con Milio Aranza, entregando xa para Goi. O Celta defendendo, ante Goi Javi Rodríguez, non pode avanzar por aí, retrasa para Mestanza. Mestanza xogou atrás con Rubén Pereira, xogador español Mestanza, bo xogador aí, novo, que fichou o Académico de Viseu, o pasado no Xetafe, se mal non recordo, e que está aí a medrar no fútbol portugués. Precisamente aí estaba Mestanza xogando con Robinho. Vai Robinho. Ergue a cabeza Robinho, xogando agora con Cardoso, e Cardoso abrindo para Milio Aranza. Pode haber perigo aquí pro Celta. Milio Aranza, o centro de Milio Aranza, pasado, non despexa Marcos Alonso, segue o perigo. Ollo que Clovis pode tirar aí Cardoso en segunda instancia, non chega, pero sí, moi ben Aleix Febas na recuperación. Hai falta sobre Febas, moi atento, Aleix, tanto con balón como sen balón, o que estamos a ver de Febas tamén, Sara. Sí, moi ben Febas, que tampouco se desfai do balón en canto a roba, sempre busca que a xogada teña continuidade tras o robo, e xa vimos aí nesta xogada. Mira aí o pase que buscaba Carreira cara a Williot, non chegou. Esa pelota morreu nos pés de Everton. Vedo aí o porteiro do Académico de Viseu, equipo portugués recén chegado a primeira división. Van xogar en primeira esta tempada, moito tempo lonxe do fútbol de elite na Liga Portuguesa, e o Académico de Viseu pois estáse a preparar para unha tempada histórica para eles, lóxicamente. Hai falta agora sobre Goi. O Celta volvendo a posicións defensivas. Vedes aí Álvaro Núñez, e xa vedes tamén a El Abdellaoui lanzando a presión. As liñas moi adiantadas do Celta sen balón, Sí, é algo que estamos a ver durante toda a pretempada, que a presión é moi alta. Mira ata onde chega Álvaro Núñez a apretar ao seu lateral. Intentan esa primeira presión en bloque alto. Unha vez que se o rival lle supera, pois xa tamén están a facer moi ben os repliegues moi rápidos, e xa se sitúan en bloque baixo. Falábamos outro día das transicións, como decías ti agora, non, Sara, transicións defensivas do Celta, que está a facer moi bo traballo o Celta este verán nese tipo de accións defensivas, e hoxe polo momento o encontro moi controlado, tanto na presión como nesas transicións das que falabas. Outra vez dende atrás o Celta. Balón para Aleix Febas. Febas en curtiño con Javi Rodríguez. Ten presa Javi, volve atrás con Joel. Controle pase de Joel Lago para Marcos Alonso. Minuto case 16, primeiro tempo aquí na Cidade Deportiva Fouteza. Celta 1, Académico de Viseu 0. Recordamos que volveu marcar pro Celta Hugo González. E recordamos tamén que hoxe non é un encontro de 90 minutos. Temos que xogar 120. Primeira metade 60 e a segunda metade outros 60.
Así que vamos a estar con vos aquí en directo en Celta Media prácticamente toda mañana. Robinho atrás. Jogando en curto Académico. Milioranza vaise por dentro o xogador brasileiro. E xoga con Pedro Barcelos, volve Milioranza. Eses laterais con moitísima mobilidade tamén nos equipos rivais, no Celta moitísima, lóxicamente, pero no fútbol moderno, fixadevos aí como Milioranza meteuse ata dentro sendo lateral esquerdo, Sí, é algo que cada vez estamos a ver máis, que os laterais xa non é o de antes que pedíanlles estar abertos e xa está. Subir e centrar, pouco máis, sí, pouco non? máis. Agora sí que estamos a ver como os entrenadores piden esa mobilidade dos laterais ou os carrileiros, no caso do Celta, que se metan por dentro, que xeren outras solucións aos seus compañeiros. E a min é algo que personalmente gusta moito. Vai Milioranza de novo. Boa combinación agora do Académico de Viseu, aínda que non vai chegar aí Goi. Hubo falta sobre un xogador do Celta nesa última acción. Sabía o tema Javi Rodríguez, dosificando esforzos, que vai ser un día longo falando de fútbol polo formato de encontro de hoxe. Hubo falta por el do Académico de Viseu. Vai sacar Pedro Barcelos na liña divisoria, jogando en curtiño xa Pedro Barcelos para Milioranza. Milioranza atrás, volve con Pedro. A presión é del Abdelawi. Tamén salta esa presión Hugo González, dificultando na saída de pelota do Académico de Viseu. Eles tampouco rifan a pelota e obrigan o Celta a traballar ben eses automatismos da presión que son tan importantes e que van a ser moi importantes na tempada oficial, ¿no? Cando comece a competición. Eses conceptos sen pelota os xogadores teñen que telos ben asimilados. Sí, nas pretempadas é o que se suele traballar esos conceptos tanto sen balón como con balón. O Celta é un equipo que notase que está moi traballado, que ten moitos automatismos pois iso, traballados, tanto con balón como sen balón. É que é unha das vantaxes, outros equipos preparando a tempada, pois apostan máis polas fichaxes, por traer xente nova, por cambiar o equipo. Claudio, a pouco que teña, quero dicir, xa pode ter a seguridade de que o seu bloque está moi acomodado eses automatismos, non? Que son tan importantes para un equipo. Darlle continuidade a un proxecto é importantísimo, máis seguro, dende o meu punto de vista, máis que unha fichaxe que poda vir a reforzar, que son necesarias tamén, lóxicamente, pero cando tes un proxecto con continuidade e os xogadores que tes a túa orde, pois saben o que queres, falando do punto de vista do adestrador, iso para un equipo é importantísimo. Estamos a ver nesta pretempada que o Celta xa é un equipo moi traballado, Sí, ao final a maioría de xogadores son os mesmos cos da tempada pasada. As únicas caras novas son Alex Febas e Javi Galán, que hoxe non está, pero bueno, ao final son dos xogadores que penso que o que Claudio busca tamén é que se adapten o máis rápido posible, pero os demais teñen continuidade da tempada pasada. Xa é un equipo que sabe o que quere Claudio, o teñen claro. É importante que todos eles confían no que di Claudio, ou penso que confían no que di Claudio e van todos a unha. Notase, Claudio ha de estar contento tamén co rendemento do seu equipo, vendo que o bloque está moi ben sincronizado. Ollo que hai falta, a xogada era boa, a xogada era boa por esa banda esquerda, a carreira de Sergio aí por ese carril, pero non puido progresar porque o colexiado sinalou falta por el dos portugueses. 20 minutos xa de xogo, volve ao seu sitio Sergio Carreira, foi boa a parede aí, pero houbo falta. Xoga de novo o Académico de Viseu. Con tranquilidade agora Rubén Pereira, xogando atrás con Pedro Barcelos, abrindo para Milioranza. Ollo aí, Milioranza con problemas, atrás para Barcelos, moitos problemas para Pedro Barcelos, e vai ser córner a prol do Celta, outro máis, outro saque dende o Curruncho, e tamén, como sempre, accións interesantes de analizar e de comentar como traballa o Celta a pelota parada. Encaixou 2 goles en Braga, balón parado, falamos moito desto ao longo dos encontros amigables que levamos, pero que é un tema interesante, sen dúbida, como se traballa a pelota parada. Sí, é algo que cada vez tamén é máis importante no fútbol, o balón parado, porque pode cambiar os encontros,
algo que hai que traballar, está claro. Aí vai o envío de Aleix Febas, segunda xogada, quedoulle aí el Abdelawi, non hai despexe inicial, o yo que segue o perigo, balón dentro da área, aparece Javi Rodríguez metendo a cabeza, eles acaban despexando xa definitivamente, pero estaba Miguel Román coa vasoira para levar o balón atrás e volver a iniciar un novo ataque. Vai Miguel Román pisando a pelota, círculo central, entregou para Aleix Febas, este volve con Miguel. Estamos a ver a un Miguel Román tamén con moita confianza, xa tivo minutos en Braga, outro día tamén moi activo en Vila García de Arousa fronte ao Sporting, e hoxe de novo de inicio como titular fundamental. Sí, a verdade é que alégranos a todos que este de volta, porque penso que un xogador moi importante, que vai ser moi importante neste Celta, alegramos de que este de volta e que este así de É que non é doado, Sara, volver dunha lesión como a que tivo Miguel Román, estar agora como está Miguel Román con confianza, con todos os xestos que ten que facer un futbolista para xogar o fútbol de élite. Non, as lesións son moi complicadas, a súa, no seu caso, pois foi unha lesión moi grave, e penso que tamén no momento no que chegou, non, que quizáis foi no seu mellor momento da tempada, iso para a cabeza pois é moi difícil, pero estamos a ver que volveu con moita confianza e alegramos a todos. Vai de novo o Viseu dende atrás, Pedro Barcelos xogando con Rubén Pereira, e Rubén Pereira atrás con Everton, portero que non toma riscos, e isto xera este tipo de accións que o Celta volve a robar en bloque alto. O que hai perigo, disparo de Williot, marchouse por pouco ese disparo de Williot Swedberg, outra presión moi efectiva do Celta nese bloque alto, que está a traballar tamén o equipo de Claudio Giraldez fronte a eses riscos que está a tomar o Académico de Viseu nestos momentos do partido. Sí, o Viseu está a tomar moitos riscos e o Celta aí está moi atento e intenta sempre pues, penalizar ese tipo de pérdidas que están a ter. Eles non queren rifar a pelota, pero estánse a meter en moitísimos problemas nestes primeiros 23 minutos de xogo aquí na Cidade Deportiva Fouteza. Envío longo de Everton, boa disputa de Marcos Alonso, esa segunda xogada para eles, e Robinho volve a xogar atrás con Everton. Pedro Barcelos. Pedro, envío cara a esquerda, aí ten que aparecer na acción defensiva Javi Rodríguez. Na segunda xogada non chegou Álvaro Núñez e o Celta ten que baixar agora nesa transición defensiva. Ataca o Académico. Robinho. Jogando Robinho con Cardoso e Cardoso atrás de novo con Rubén Pereira. Volve o balón aos pés do capitán do Académico de Viseu, Mestanza. Agora Mestanza adiantando, rebasando esa liña de presión do Celta. En conducción, xogando atrás, abrindo a esquerda Milioranza. Milioranza non o ve claro, volve circular o Académico de Viseu, levando a pelota a dereita, insiste por dentro con Mestanza. Agora eles acumulando porcentaxe de posesión, pode ser unha das posesións máis longas do Académico de Viseu no que vai de encontro. Vai Pedro Barcelos adiantando, saindo fora de zona, abrindo para Milioranza. En Curtiño ten que aparecer aí Goi, a presión de Javi e de Abdelawi tamén, obrigando ao Académico a seguir coa circulación, que isto tamén pro Celta pois é interesante porque volve a robar en bloque alto. Outra recuperación de Aleix Febas, está a facer un bo traballo, un gran traballo Aleix Febas nesas basculacións recuperando balóns. Sí, agora estábamos a ver unha fase diferente do Celta, un poquinho máis en bloque baixo, pero xa vemos que outra vez máis cando dan un pase cara atrás eles, pois o Celta dá ese paso cara adiante máis agresivo e volve a robar en bloque alto. Agresividade importante para que a presión sexa efectiva, como analiza ben aí Sara de Ben, xogadora de As Celtas, unha das nosas, hoxe nos comentarios, aquí en Celta Media. Atrás o Celta, Joel Lago. Javi Rodríguez adiantando posición, en conducción Javi, filtra por dentro para Hugo. Yo que hai falta aí, ten que haber falta de o central do Académico de Viseu. Cobadazo fronte a faciana de Hugo González. Penso que foi simplemente o golpe. Aí está ben Hugo, pero pode ser unha acción interesante. Como ides vos, Sara, coa pretempada das Celtas, que xa estades en marcha? Sí, xa estamos en marcha. Comezamos a semana pasada. Pois moi contentas. Estamos a traballar moito nestes días. Cousas novas, tratando tamén de buscar esa identidade que queremos ter. Moi contentas, con moitas ganas desta tempada. Con ganas, lóxicamente, tamén de seguir as nosas Celtas, unha tempada
ilusionante, sen dúbida, hai que seguir medrando, que o proxecto siga a medrar, que estamos seguros de que vai ser así porque hai moitísimo talento nese equipo das Celtas, tanto dentro do terreo de xogo como fora, falando da xente que traballa todos os días aí na estrutura das Celtas. A tempada ilusionante tamén para a Fortuna, que se xoga pola tarde en Barreiro fronte ao Torrense. Se estades aquí a ver o partido en Celta Media, tedes que saber que tamén esta tarde xoga o Celta Fortuna fronte ao Torrense no campo de Barreiro con entrada de balde. Poderedes asistir se queredes ir a ver ese encontro do Celta Fortuna fronte a un rival de Europa League, porque o Torrense vai xogar a Europa League esta tempada, pode ser rival do Celta na competición europea, sendo un equipo de segunda división portuguesa. É unha historia moi curiosa, les ganaron a Taça de Portugal os do Torrense, por iso acadaron ese pase a competición europea, así que pode ser un partido tamén interesante o do Celta Fortuna esta tarde no campo de Barreiro con entrada de balde, que iso tamén podémolo comentar. Xogando o Celta, aí vai esa carreira de Álvaro Núñez, xogou atrás con Javi Rodríguez. Este con Joel Lago pode ser un plan de tarde interesante, ir a ver o Fortuna o Barreiro, Será a 6 da tarde, coméntame os compañeiros, a 6 da tarde vai ser ese partido no campo de Barreiro fronte ao Torrense ante o Celta Fortuna. Sí, sempre é un bo plan ir a ver o Fortuna, eu penso. Vai ser unha tempada histórica, como ti ben dis. A tempada pasada do Fortuna foi espectacular. Hai ganas de velos en segunda división. Pois aí está tamén o plan, fora de as retransmisións de Celta Media, tedes partido no campo de Barreiro hoxe pola tarde, Celta Fortuna Torrense a 6 da tarde, cando hai falta outra vez sobre Hugo González, minuto 28, primeira metade aquí neste terceiro amigable da pretempada 26-27 do noso Celta. Polo de agora, segue ese marcador favorable, grazas ao tanto dese home que está agora queixándose no chan, logo dun golpe, Hugo González, que está a facer unha pretempada fermosa, Agardamos que non tiña nada aí Hugo, porque foi dura a entrada abaixo do xogador portugués, preocupándose por el Rubén Pereira. Pero vedes aí como todavía segue coas mans na faciana Hugo González. Agardamos que sexa un susto na máis, Sara. Sí, esperamos que sexa solo o golpe e que poda recuperarse e continuar xogando. Unha das cousas que teñen os equipos portugueses que van moi duros sempre, nos balóns divididos, é unha característica de todos os equipos en Portugal, é un fútbol moi físico, moi duro. Nas pretempadas soen ser rivais interesantes por iso, non porque den empatadas ou golpes, senón porque son equipos moi duros e moi intensos físicamente. Sí, son equipos que físicamente son moi potentes, moi fortes, e que te exixen moito nese sentido, nos duelos, e esa aquí o gol, que teñen. O gol repetido, o único tanto do encontro ata o momento, o gol de Hugo González, boa xogada pola esquerda do Celta. E como tivo tranquilidade Hugo, para pensar, non puido tirar de primeiras, acomodouse para golpear de segundas e anotar o seu terceiro tanto nesta pretempada 26-27. O Celta leva 4 goles, 3 desos 4 son de Hugo González, que todavía segue aí no chan. Penso que igual foi algo máis duro do que pensábamos ese golpe que levou Hugo González, cando o resto de xogadores aproveitan para hidratarse un pouco. E os colexiados tamén, como vedes, vai ser un partido longo, hai que ter tranquilidade. Sí, hai que hidratarse. Pois agardando tamén para ver como pode recuperar a verticalidade Hugo González, se pode ou non seguir. Se non pode seguir, se ten algo de molestia seria, mellor parar, porque non compensa, non paga a pena forzar. Visto, claro. Non, claro, está claro que nestas pretempadas tamén o máis importante é non facerse daño, porque é mellor perderse o mellor pois o que queda de partido que perderse un mes ou dous ou os que podan ser. Agardamos que non sexa nada, insisto, polo de agora non temos máis información, dende a nosa posición tamén podemos ver o que estades a ver vos na pantalla. Agora as cámaras vanse con Claudio Giraldez, dando indicacións Claudio a Marcos Alonso, a Williot, o restaurador dos nosos que segue a traballar
na táctica, nesas posicións, e penso que pode haber un troco obrigado, non? Co tema de Hugo González, mentres Claudio segue a falar aí con Marcos e con Williot. Nos dende a nosa posición de comentaristas podemos ver como Hugo González recupera a verticalidade, agora está a se atar as botas, védelo aí, xa en pantalla Hugo González. Estaban a facer exercicios de quecemento algúns compañeiros. Mira, vamos aí a Óscar Marcos, penso que sí, non, Sara, que está a traballar aí Óscar. Sí, penso que igual poden cambiar a Hugo González por Óscar Marcos, o que decíamos, mellor non forzar porque non merece a pena, mellor perderse o que queda de partido que vaya máis esa molestia. E tamén está aí preparado Carlos Domínguez para entrar ao terreo de xogo, pero é unha boa nova ver isto, logo de estar aí case 5 minutos tendido no chan con molestias. Hugo González recuperando a verticalidade, parece que está ben, que foi un golpe duro, pero parece que está ben. Sí, parece que se recupera e que vai poder continuar. Sí, de feito, non estamos a ver na pantalla, pero xa vos conto que Óscar Marcos volve a poñerse a camisola de adestramento, volve a estar sentado no banco, non fai a quitar a Hugo González do terreo de xogo. Vai seguir, boa nova, aínda que foi un susto o tema de Hugo González, porque claro, os portugueses van duro, védelo aí xa recuperado, e o troco que fixo o Celta é o de Carlos Domínguez, temos que comentalo, entrou Carlos Domínguez e marchouse Javi Rodríguez. Este era un troco pactado, xa estaba pactado por minutos, por cargas de traballo. Outro día Carlos marchou antes de tempo porque debutou Starfel, que foi outra das boas novas que comentamos nesta pretempada, minutos para Starfel en Vilagarcía fronte ao Sporting, e hoxe tocoulle na rotación a Javi Rodríguez, que xa marcha para o vestiario. Javi, dentro do terreo de xogo xa está Carlos Domínguez. Sara. Sí, ao final Javi Rodríguez tamén chegou un pelín máis tarde cos demais, e pois ten que seguir esa progresión de minutos, e hai que repartir tamén as cargas. Está a falar agora o colexiado co adestrador do Académico de Viseu, dándolle indicacións tamén o corpo técnico do Académico de Viseu. Non sei que estarán a falar agora mesmo os colexiados cos integrantes do corpo técnico dirixido por Bruno Piñeiro, mentres que os xogadores xa van recuperando as súas posicións para que volvamos a ter fútbol neste campo 1 da Cidade Deportiva Fouteza. Gaña o Celta por 1-0 fronte ao Académico de Viseu, grazas ao tanto de Hugo González. Volve o colexiado a posición central para que o Celta volva a xogar. Foi unha pausa de hidratación longa esta, Sara? Sí, case un descanso. A ver agora como volven a activarse. Como xa vai ser curtiño o encontro este de 120 minutos, pois alargamos un pouquiño máis, non? Pois aí está. Balón atrás de novo, o Celta xogando en fase de iniciación. Xa marchou Javi Rodríguez e xa está Carlos Domínguez no eixo da zaga do Celta. Vemos aí, Sara, como cando xoga ahora Joel Conrado. Carlos de central polo medio e marchou para a dereita Joel Lago nesa liña de tres. Segue Marcos Alonso de terceiro central pola esquerda. Sí, o que dicíamos, que ao final os xogadores que poden xogar en varias posicións, en varios perfis, e iso pois tamén para o entrenador é algo moi interesante. Balón para o Académico de Viseu, logo dese suxeitón na presión de William Swedberg. Con tranquilidade agora o conxunto portugués para por de novo a pelota en movimento, xogando atrás con Everton. Porteiro do Académico de Viseu, orientando o xogo cara a dereita. E a presión volve a ser efectiva ao Celta, incomodando moitísimo os xogadores do Académico de Viseu cando queren sair dende atrás. E con problemas Robinho, botou ese balón cara adiante, petou nun xogador do Celta e vai ser saque de banda pro el do Viseu. Está ben Hugo, activándose de novo aí, logo do susto. E xa xogamos de novo. Balón para Álvaro Núñez, avanzando metros Álvaro, creouse Álvaro Núñez, xogando en horizontal con Aleix Febas, de primeiras descargando Miguel Román. Boa circulación agora iniciando o Celta, levando o balón cara a esquerda. Marcos Alonso,
Marcos Alonso con Carlos Domínguez. Ollo ese balón comprometido de Carlos Domínguez, a recuperación de Goi, ataca o Académico de Viseu, marchouse esa pelota Goi. Estivo moi atento Joel Lago tamén Radu para evitar un susto maior. Sí, bueno, Carlos Domínguez tamén acaba de entrar, ten que ir collendo pouco a pouco ese ritmo de partido tamén. Non pasa nada. Cousas que pasan no fútbol, claro. Hai que collerlle o ritmo o encontro ese balón longo. O a pelexa agora aí. Neste caso gañou Pedro Barcelos. Para que sexa Everton o que xogue de novo, orientando a pelota cara dereita, Robinho non é claro, xogando entre centrais o Académico, adiantando liñas o Celta, outra presión de Álvaro Núñez, en posición moi adiantada, tamén aí Joel saindo, fixade vos, agora levou un golpe Joel Lago, ata onde sae Joel Lago para executar esa presión. Sí, outra vez máis, que o Celta en bloque alto, que vemos ata onde saen de posición os centrais, pero é algo que teñen moi traballado tamén, en canto é verdade que se esa primeira presión en bloque alto non funciona, pois tamén replegan moi rápido, ou senón tamén paran cunha falta e volvense a colocar. Agora Joel recuperando a súa posición habitual, logo dun golpe na faciana. É que van duro os portugueses, como dicíamos, pero tamén son cousas das pretempadas, todos queren amosarlle cousas ao seu adestrador, todos os xogadores queren estar aí activos para que o adestrador vexa que teñen ganas de competir, e ás veces as revolucións xogan malas pasadas. Everton con problemas, abrindo o xogo cara a dereita, Robinho, Nils, Robinho atrás de novo, eles seguen a xogar en curto, outra vez entre centrais. A presión do Celta tamén outra vez alta, moi alta, con Álvaro Núñez aí nesa posición, con Joel Lago tamén perseguindo a Goi, atacase a fase de iniciación do xogo dos portugueses, en que agora saíron ben, ollo que pode haber perigo, ten que transicionar o Celta en defensa, deixa a pelota en circulación para Milioranza, ata aí chegou o lateral esquerdo vedelo aí, outra vez controlando do Académico de Viseu, bola para Pedro, aí Barcelos abrindo o xogo pola esquerda, agora o Académico de Viseu, círculo central, ten que recuperar a posición inicial na presión Hugo González, dosificando esforzos tamén o Celta, tomando o pulso partido, minuto 38 aquí na Cidade Deportiva Fauteza, en directo Celta Media, estreando hoxe tamén a terceira equipación, esta fermosa camisola vermella que temos para afrontar a tempada 26-27 en xogos fora da nosa casa. Miguel Román na recuperación, atento aí nese cruce, Carlos Domínguez tamén impedíndolle a mobilidade ao dianteiro do Académico de Viseu. Ten que decirte que esta camisola, como a primeira e a segunda, podela mercar xa nas tendas oficiais do noso Celta, e tamén en celta.gal, na tenda online. Están a venda, por supostísimo, nas nosas tendas, tanto na sede como en a banca Balaídos, avanzando a posición de ataque a Álvaro Núñez, meteu o pé Milioranza, e vai ser saque de banda por o noso conxunto. Con paciencia agora, agardando polos seus compañeiros, nese saque de banda Álvaro Núñez. Móvese xa del Abdelawi, xogando atrás con Joel, Joel Lago abrindo o xogo para que sexa Carlos Domínguez o que inicie de novo. Pola esquerda Carreira, vai Carreira, eles agora tapando ese Socos, dificultando o Celta na saída, erro no envío de Carreira, e Goi non quere xogar para diante ou non pode porque o Celta traballa ben sen pelota. Sí, é que dicíamos, nesa primeira presión alta o Celta intenta robar, pois canto máis arriba mellor, pero é que tamén unha vez que o rival supera é que repliega moi rápido, e vemos como case todos os xogadores se colocan detrás do balón sempre. Está a costar moitísimo ao Académico de Viseu, froito do bo traballo do Celta sen pelota, chegar á portería de Radu, que aínda non tivo traballo, Andrei Radu. Non, pero iso é unha boa nova, sen dúbida, é unha boa cousa que anotar aí, que o noso porteiro non traballara polo de agora no encontro, porque o Celta está a traballar moi ben sen pelota. Vai o Viseu intentando a progresión pola dereita, Nils Mortimer deixou o balón por dentro a Robinho, vai Robinho, desmarcábase aí Nils Mortimer, pero o Celta tapou ben os ocos, e o Académico volve a iniciar con Mestanza, e insiste con Nils, outro dos xogadores españois que ten este Académico de Viseu.
Agora pola esquerda Goi. Llegou un balonazo aí no peito el Abdelawi. Vai sacar de banda o Académico de Viseu. Pedro Barcelos. Jugando Cardoso, volve con Pedro. Boa combinación agora dos portugueses. Boa xogada do Académico de Viseu. Este Cardoso, avanza Cardoso, pode tirar o disparo de Cardoso. Penso que petou aí nun xogador do Celta. E vai ser saque de esquina pro do Académico de Viseu. Primeiro achegamento dos portugueses a portería de Andrei Radu, aínda que non foi entre os tres paus. Aquí o disparo peta en Carlos Domínguez e vai ser saque de esquina. Sí, primeiro achegamento do Viseu, pero o Celta está moi atento. Carlos Domínguez sai a tapar moi ben ese disparo e sen problemas para Radu. A ver como defende o Celta esta pelota parada. Saque dende o Curruncho do Académico de Viseu. Van xogadores a pedir a pelota en curto. Xogaron en curto os xogadores de Bruno Piñeiro. E a circulación ten que iniciar outra vez dende atrás. Envío longo, yo que hai perigo. Había fora de xogo de Emilio Oranza. Tirou ben a liña o Celta. Non valía esa acción ofensiva do Académico. E vai ser posesión de novo pros nosos. Moi atentos aí, en esa acción defensiva. Sí, isto é algo que tamén estamos a ver moito no fútbol de agora, que os equipos buscan xogar en corto nos corners, pois para descolocar tamén ao equipo rival e busca unha segunda xogada, pero aí estivo moi atento o Celta, que saiu rápido e tirou moi ben. Boa combinación agora do Celta. Tentaba ese pase en profundidade de Younes El Abdelawi. Cortou a defensa do Académico. Lamentábase aí Younes El Abdelawi porque a xogada era boa, do Celta por este costado dereito, saindo dende atrás con triangulacións rápidas, pero ese último pase non foi efectivo. Outra recuperación do Celta no medio do campo. Miguel Román xogando atrás con Carlos Domínguez, abrindo Carlos, cara a posición de carreira, vai Sergio, xa dobra Marcos Alonso, ata liña de fondo chega Marcos, o balón atrás, non hai ninguén nesa posición. Penso que xogou un pouco de memoria aí Marcos Alonso, froito deses automatismos dos que falábamos antes, pero mágoa que non había ninguén aí nese remate. Sí, é que algo que o Celta ten moi claro, que cando o balón chega fora, pois sempre hai dous, ou un xogador que corta o espacio, outro que ven ao pé. Neste caso era Marcos Alonso que cortaba. Chegou a liña de fondo, pero non atopou a ninguén ao remate. Volve a empezar o Celta dende atrás con Carlos xogando cara a Joel. Joel Lago, círculo central, abre a bola para a dereita, aí aparece, ten que aparecer Álvaro Núñez e tamén el Abdelawi no desmarque, o centro de el Abdelawi moi pasado, non chego ninguén ao remate, e vedes aí xa traballando a Sergio Carreira en defensa, recupera a posesión o Académico de Viseu, na presión Williot, tamén Marcos Alonso, outro que adianta nas liñas, tamén faino Joel pola dereita e faino tamén Marcos Alonso pola esquerda, unha pasada como está o Celta moi activo nesas accións de presión. Sí, toman moitos riscos na presión, porque ao final van home a home, pero bueno, o teñen moi traballado e está a funcionar. Na presión estaba aí el Abdelawi, tamén Joel, roubaron ya pelota a Joel, hai perigo, ataca o Académico, balón por dentro, ollo que está aí Clovis, pode xirarse, queda ya Mestanza, o disparo de Mestanza, atentísimo Miguel Román, tapando ese disparo directo do Académico, e outra boa acción en defensa do Celta, poucos achegamentos que está a conseguir o Académico, o Celta estamos a controlar moi ben. En curto pola esquerda agora outra vez Emilio Oranza, a piques de chegar ao minuto 45, pero recordovos que a primeira metade non remata no minuto 45. O de hoxe é un encontro a 120 minutos, encontro de preparación intenso, duro, pactado por ambos os dous conxuntos. Os adestradores querían minutos para xogar e tédelos aquí en directo en Celta Media, así que ata o minuto 60 aproximadamente iremos nesta primeira metade e logo quedará outra segunda metade de outros 60 minutos. Balón de Álvaro Núñez, xogando atrás para Carlos Domínguez, hai falta, indicou o colexiado. Agora vai falar aí o colexiado con Cardoso, pedíndolle tranquilidade. E Joel Lago poniendo de novo en movimento a pelota. Carlos Domínguez para Marcos Alonso. Este Carreira, boa mobilidade tamén de Williot, teniendo balón o pé. Hai falta sobre Williot, cometeu unha Rubén Pereira e vai ser de novo posesión pro Celta. É que o Celta tamén xoga moito con esas carreiras ao espazo de Abdelawi pola dereita, os balóns ao pé
de Williot pola esquerda para que logo aparezan outros xogadores no desmarque rompendo liñas. E o que dicías un pouco antes ti, non, Sara? Sí, claro, ao final tamén o Celta ten iso, que ten xogadores moi diferentes. Pois pola banda esquerda Williot quizás é un xogador que quere o balón máis ao pé, pero pola banda dereita pois temos a Abdelawi, que é un xogador que no espazo é moi perigoso. Entón tamén está ben ter esas dúas variantes, esas dúas solucións. Mira, xa non podía con el, Pedro Barcelos con el Abdelawi, falabas del. Claro, xa arrancaba el Abdelawi con espazo para correr por diante, moi perigoso, que tomou boa nota Pedro Barcelos co su xeitón. Xoga o Celta de novo con Febas, Aleix Febas abrindo para Marcos Alonso, rebasando liña de medio campo, entregando a pelota para Carreira, outra vez Marcos Alonso chegando a posición ofensiva, o centro de Marcos Alonso, non hai entendemento aí, vai lle caer a Hugo, pode tirar Hugo, con tranquilidade Hugo, deixa o balón atrás para Álvaro Núñez, pode pegarlle Álvaro, e dende a liña de gol case sacou a pelota o defensor do Académico de Viseu. Poido estar aí o gol do Celta, o segundo tanto, outra boa xogada con moitísima tranquilidade, outra vez Hugo González dentro da área, para deixarlle a pelota a Álvaro Núñez. Sí, víamos outra vez tamén a Marcos Alonso rompendo pola banda esquerda, chegando a liña de fondo, sacando o centro, e outra vez Hugo González sen prisa ninguna, amagando, tumbando a quen se lle pasa por diante, buscando a mellor solución. O que é a confianza dun xogador, nótaselle a Hugo. Sí, xa se lle notou a tempada pasada como a rematou co Fortuna. Esta pretempada está a demostrar pois o que está a demostrar, que quere estar aí no primeiro equipo. Pois outra boa xogada de Hugo González. Vemos aquí a acción repetida como deixoulle esa pelota a Álvaro Núñez, o interior do pé, buscando porta o disparo de Álvaro Núñez, pero estaba aí moi ben colocado. Emilio Oranza foi quen sacou esa pelota na liña de gol, baixo paus. A piques estivo de chegar o segundo tanto do Celta neste terceiro amigable, contámolo en directo. Celta media, outra vez Emilio Oranza, a presión del Abdelawi, marchou a pelota fora, xusto debaixo do andamio que temos aí coa cámara, esa cámara máster do encontro, enfocando a Álvaro Núñez no saque de banda. Álvaro Núñez para Joel Lago, este con Carlos, volve con Joel, insiste o Celta pola dereita, entrega e corre xa Álvaro Núñez, aínda que o pase non foi bo. Emilio Oranza recuperou por dentro, Mestanza entregando para Robinho en curto, buscando compañeiros nese costado dereito, non o ven claro, e volven a iniciar cos seus centrais. Pedro Barcelos con Rubén Pereira, ergue a cabeza Rubén Pereira, o capitán do Académico, tampouco ve claridade aí Rubén Pereira, e insiste con Barcelos. Mientras tanto, Celta adiantando liñas, se metendo o pé aí Álvaro Núñez. Lloranza atrás de novo. Outra recuperación aí ben de Carreira, Magua que se lle escapou o control a Carreira, pero xa estaba atento, estaba moi atento outra vez. Sí, outra vez cando o rival dá un paso cara atrás, o Celta sae moi agresivo hacia adiante, pois provoca estas pérdidas. Vai sacar de banda este home Robinho, pedíndolle mobilidade aos seus compañeiros para poñer outra vez a pelota en movimento. Tocou co peito aí André Clovis, descargando por esa banda onde estaba Claudio Giraldez, que non quere intervir. Agora deixándolle a pelota a Claudio, a Marcos Alonso para que saque de banda, aínda que pensa o mellor, e dille a Carreira que sexa el o que poña a pelota de novo en movimento. Xogando Celta atrás con Radu. Agora queren presionar os portugueses. Toma riscos o Celta na saída, pero Hugo González non pode xirar e volve a iniciar con Joel Lago. Carlos Domínguez, o pé de Carreira, e este o pé de Aleix Febas, con problemas ese envío de Febas, e Goi o pode tirar Goi, o disparo de Goi marchouse fora. A piques estivo de pegarlle un susto Académico de Viseu o Celta despois dese envío en horizontal de Aleix Febas. Hai unha cosa no fútbol, Sara, que din sempre os adestradores, non? Ese pase horizontal é perigo vertical. Sí, é algo que din moitos adestradores, pero bueno, o Celta está a cometer riscos tamén na saída de balón, é normal que surxan estas imprecisións na pretempada, pero bueno, o boe que foi sin perigo para o Celta. Así que... Estaba Rado aí atento por se as moscas, estirouse, pero o disparo de Goi marchouse fora. Outra vez o Celta pola esquerda, jogando atrás, pide a pelota Miguel Román no medio do campo, apóyase en Aleix Febas,
Febas volve cara Joel Lago. Erga cabeza Joel, bo pase de Joel cara a Williot, non pasou esa pelota, estivo atento Rubén Pereira, pero cambio de orientación foi bo, seigo perigo, ataca o Celta, Febas, pico da área, vaise cara dentro a Leis, pode pegarlle, deixalle o balón a Miguel Román, o disparo de Miguel Román, petou en Pedro Barcelos, pero a pelota segue a ser do Celta. Hai moito barullo aí nesa acción, moitas pernas, Miguel Román filtrando, a pelota que quere controlar Hugo González. Vamos ver quen domestica ese balón. Foi finalmente Goi para sair en ataque, en transición o Académico de Viseu, aínda que o Celta atento nas vixiancias, pois impídelle esa saída o Académico de Viseu. Sí, é o que dicíamos, que o Celta tamén en canto superan a primeira liña, pois replega moi rápido, e esa liña de 3 tamén está moi atenta nas vixianzas. Es que é algo importantísimo, ¿no? Estar atento cando os compañeros están a xogar nunha zona distinta, ou aí a ver ese control de Everton, estar atentos para activarse cando veña a pelota da túa zona, e os xogadores do Celta están a facer un moi bo traballo. Se falamos diso no día de hoxe, Aleix Febas meteu o pé abaixo, non hai falta, rouboulle limpamente o balón o xogador do Académico, e agora outra vez o Celta con tranquilidade iniciando. Buscaba a parede Marcos Alonso, non é claro aí Williot, e volve a entregar a pelota a Marcos. Carlos en horizontal con Joel Lago, triangulando con Miguel Román, orientando o xogo cara a esquerda, vai Marcos Alonso, volve a caer a pelota a Aleix Febas, e Marcos Alonso ven topando aí o espazo de Williot. Boa continuidade quería darlle aí Hugo González a carreira de Williot, pero estiveron atentos os portugueses recuperando Coiro. Sae Emilio Oranza, con problemas Emilio Oranza metendo corpo, elexando ata o final Álvaro Núñez, segue o forcexeo aí, obrigando a Emilio Oranza a retroceder cara atrás, e a recuperación finalmente chega por mediación de Joel Lago, tamén Aleix Febas. Agora quere darlle ritmo na circulación ao Celta, e espazo por ese carril esquerdo, vai chegar Carreira, pode haber perigo aquí. Aí vai encarar Sergio Carreira, fronte a él está Robinho, chega a liña de fondo, Carreira mete o balón, chega Hugo, remate de Hugo, marcha fora por moi pouco, estirouse o porteiro do Académico, pero ese balón marchouse pegadiño Pau. Outro remate deste home Hugo González, que está aí dentro da área como na súa casa, Sí, boa recuperación outra vez do Celta, que rapidamente cambia o balón de lado en 2-3 pases, parece que xogan de memoria, non? Ven Sergio Carreira chegando a liña de fondo, e outra vez Hugo González pues, chegando ao área, ao punto de penalti, e encontrando ese remate. Sempre atopa remate Hugo González nesta pretempada. Falábamos antes da confianza, para un dianteiro é fundamental, non? Saber que estás dentro da área e que podes facer gol, se tes esa confianza, pois chegan os remates perigosos como este último de Hugo González, outra vez que se vos acabades de conectar aquí a Celta Media, tedes que saber que o gol que vedes aí no marcador do Celta no encontro de hoxe tamén foi de Hugo González. Neste minuto 54, todavía primeira metade, que hoxe xogamos un encontro de 120 minutos, dúas partes de 60, todavía no primeiro tempo, con ese marcador, Celta 1, Hugo González, Académico de Viseu 0. Agora intentaba progresar William Swedberg nese xiro, houve falta sobre o xogador sueco do Celta. Estamos a ver cousas moi interesantes do noso Celta neste encontro de hoxe, porque está a ser claro dominador do partido. Eso tamén dalle confianza a todos os xogadores. Sí, podíamos pensar que neste encontro pois o Celta en principio pois ten que dominar o encontro, pero bueno, o Viseu tamén, como dicíamos, que é un equipo moi físico, o Celta está moi ben con balón e tamén sen balón, así que outro bo encontro do Celta. Polo de agora sí, ollo ese balón, pode haber perigo, control de Hugo, aí escapouse ese último toque a Hugo González, diante dos centrais do Académico de Viseu, que aínda que non son moi precisos con pelota, polo que estamos a ver agora, son dous centrais con unha envergadura, con físico importante. Iso tamén sirve aos xogadores do Celta, aos dianteiros, para traballar ese corpo a corpo nesta pretempada. Métese por dentro Emilio Oranza, ollo que a condución ten os seus riscos, se acaba perdendo a pelota, recupera o Celta, cae Hugo, hai falta sobre Hugo González, falta de Cardoso, e outra acción perigosa pro el do Celta. Imos ver como traballa esta pelota parada o Celta cando quedan, pensamos, ahora menos de 5 minutos para chegar ao descanso. Sí, quizáis vemos un pouco de tempo añadido por esa
hidratación que se alongou un pouquiño demais. Pero bueno, xa quizáis empezase a ver tamén pois esa fatiga de minutos que non é normal xogar 60 minutos de seguido. Entón podese ver aí un pouco pois esas imprecisións que decíamos antes, fruto do cansancio e dos minutos acumulados. A ver a falta, ergue o brazo Miguel Román. Envío segundo pau de Miguel Román. Hai un toque coa testa, chega Abdelagui no segundo pau, pero moi incomodado por dous xogadores do Académico de Viseu. Estiveron atentos para impedirlle ese remate a Younes El Abdelagui. Vai ser saque de porta por dos portugueses. Notábase aí a xogada ensaiada do noso Celta. Envío cara segundo pau, que aparece alguén coa cabeza para desubicar o rival nas marcas. Sí, é o que dicíamos antes, que o Celta pois buscou ese envío cara ao segundo pau, atraer a todos os xogadores cara, pois o normal é que os xogadores vayan cara ao balón e logo prolongalo e que chegue alguén de segunda. Aí no segundo pau, como intentaba chegar el Abdelagui. Hai troco na portería do Académico de Viseu. Retirouse Everton e xa está aí, velo na imaxe. Marcos Lavín, porteiro español, outro dos españois que ten este Académico de Viseu. A piques de chegar ao descanso neste encontro de 120 minutos programado en este campo 1 da Cidade Deportiva Fouteza, no que vai gañando o Celta polo de agora, grazas a un tanto, outro máis de Hugo González, 1-0 fronte ao Académico de Viseu. Pola esquerda, Carreira volvendo sobre seus pasos e xogando para que sexa aí nesa progresión como se fose un extremo Aleix Febas. Vai chegar ata o final Febas, incomodado xa por dous xogadores do Académico de Viseu. Perde a pelota, Simao Silva recuperando para os portugueses. Ese suxeitón de Carreira vai lle dar oxígeno ao Académico de Viseu nun novo inicio de xogo. Tanto Williot como Hugo como el Abdelagui marcando esa liña de presión, a primeira das tres que tira o Celta neste bloque alto. Ainda que non hai ninguén aí agora nese espazo, pode sair o Académico de Viseu, pero o traballo volve a ser bo de Hugo González en pelota. Envío longo, carón a disputa de Carlos Domínguez. Gaña esa pelota coa testa Carlos. E baixa a pelota Carreira para que sexa Febas o que atope a Marcos Alonso. E este buscando a progresión de Joel Lago. Joel, boa combinación agora, rápido Celta, en dous pases Miguel Román, non é preciso nese envío cara a Williot. E recuperou Robinho para o Académico. Atrás para Marcos Lavín. Pisando a pelota ao porteiro español do Viseu. Envío directo cara a posición ofensiva. Vamos ver esa disputa agora de Joel Lago con André Clovis. Protestaba Clovis, pedía a Xuseitón aí, o colexiado dixo que non hai nada. Boa triangulación agora, rápido Celta, cando veñen eles a presionar, cando hai precisión, nótase. Sí, 2-3 pases para acumular nesta primeira zona e rapidamente pois cambiar o balón de lado. Obrigando o Académico de Viseu a acumular xente aquí. Xa fixo máis dunha vez o Celta na saída, liberando os xogadores que están no outro costado. Segue a meterse por dentro Williot, védelo aí para darlle oxígeno a saída de pelota, limpeza tamén. Ese envío de Carlos Domínguez habilitando ocos neste costado esquerdo Celta. Boa xogada, progresa Marcos Alonso pola esquerda, erguendo a cabeza na conducción. Vai chegar ata aí ese envío de Aleix Febas, o remate non chega de Williot. Peinou a pelota Williot, segue o perigo pola dereita Álvaro Núñez. Xa pide a pelota no pico da área el Abdelagui, envío de Álvaro Núñez cara ao balcón. Vaille caer aí a Hugo González con tranquilidade dentro da área. Perdeu a pelota Hugo González, escapouse este ataque o Celta, pero volve a recuperar, como vedes, o balón o conxunto de Claudio Giraldez. Apurando estes últimos intres da primeira metade aquí na Cidade Deportiva Fouteza fronte ao Académico de Viseu neste terceiro amigable da pretempada 26-27. Williot en curtiño, Carreira con Aleix, Febas xoga atrás para Marcos Alonso. Círculo central Carlos Domínguez, pode ser unha das últimas xogadas desta primeira metade dun encontro que vai durar 120 minutos. Recordamos, 60 minutos no primeiro tempo e outros 60 no segundo. Carlos abrindo para Carreira, en curtiño con Williot. O xesto técnico foi bo de Williot. Hai falta, non hai tempo para máis. O colexiado, védelo aí, indica o final da primeira metade na Cidade Deportiva Fouteza. Xogadores a vestiarios, descanso con victoria momentánea do Celta grazas ao home que vedes aí co 31 na espalda,
Hugo González, protagonista absoluto en esta pretempada 26-27, leva xa 3 goles co de hoxe. Faltan outros 60 minutos que serán no segundo tempo. Polo de agora, Celta 1, Académico de Viseu 0. Que che parece, Sara de Ben, o que estamos a ver hoxe aquí na Cidade Deportiva Fouteza? Pois penso que boa a primeira parte do Celta, quizáis agora no final pois un pouco máis de imprecisión, pero o que dicía antes, tamén penso que fruto desa acumulación, desa fatiga polos 60 minutos que están a xogar, pero estamos a ver outra vez un Celta moi agresivo no bloque alto, nesa presión, que con bons repliegues tamén rapidamente colócanse todos os xogadores detrás do balón, que logo con balón pois saben o que teñen que facer, moita mobilidade, moitos balones ao espazo tamén, e boa primeira parte do Celta. Pois sen dúbida, como di Sara de Ben aí nos comentarios, boa primeira parte do Celta. Estamos a ver agora as mellores xogadas deste primeiro tempo. Nos agardamos 15 minutiños pola segunda metade. Contarémola aquí, por suposto, en Celta Media. Ata ahora. Hombre, perdí la pelota. Hubo un momento que me dice que la pelota está del otro lado. Es que no la veo. Veo un punto blanco. Ya, fatal, no sé nada. Hace mucho juego. Madrugaste, ¿sabes? Supongo que es similar, pero no lo sé. Lo que sí sé es que tengo 3 operadores. No sé, es que no sé si se opera a general o si desenfoso, pero no me desenfoso. Porque, quiero decir, no es muy grande, pues. No es muy grande el sitio, no hace falta, para mí no hace falta 2 euros. Pero bueno, ya, yo no pago. Holístico y experiencial bajo el sello del Celta de Vigo. Es un proyecto, además de integrador, formativo en toda su vertiente, de ahí lo de 360. Buscamos que el chico no se quede solo en la vertiente futbolística, sino acompañarlo de una parte formativa que le vaya a servir en su futuro. A lo largo de toda una temporada congregamos a 250 futbolistas de más de 20 nacionalidades diferentes que han decidido formarse bajo el paraguas de Acanteira Experience Celta 360. Le ofrece una experiencia lo más profesional posible, desde la parte deportiva, con entrenadores con amplia experiencia en el fútbol base, a un complemento educacional del mayor nivel posible. Han pasado más de 1000 jugadores por nuestras manos, de más de 20-25 nacionalidades diferentes, y esto va más, entonces es un continuo seguimiento de posibles jugadores y de posibles nacionalidades diferentes.
Yo creo que lo que hace diferente a este proyecto es nuestra cercanía con el jugador, con las familias. Y por supuesto nuestra metodología, que está basada en el fútbol base del Real Club Celta. Replicar exactamente la misma metodología que sigue el fútbol base del Real Club Celta, la cercanía con el jugador, con las familias y la calidad humana que le brindamos al proyecto desde todos los ámbitos, desde la residencia, el colegio y obviamente la parte futbolística. Hola, soy Javi Galán, nuevo jugador del Celta. Primero, muy contento de estar de vuelta. Bueno, yo creo que mi vuelta ha sido por varias cosas. Al final, desde fuera, todo lo que ha crecido el club, yo creo, desde cuando me fui ahora. Al final, desde fuera eso, se ve eso que ha mejorado mucho en lo deportivo, el estilo de juego del míster, el buen grupo que se ve desde fuera, que ya había hablado y me habían dicho que desde dentro es aún mejor. Y bueno, yo creo que eso, toda la estructura del club que ha mejorado mucho y sobre todo que aquí viví años muy buenos y lo siento como mi casa. Bueno, yo creo que he cogido más experiencia, al final va ganando experiencias, cogiendo otras cosas y bueno, yo creo que ahora soy sobre todo un jugador mucho más hecho que de cuando me fui. Bueno, pues yo creo que la identidad que le ha conseguido transmitir el míster y los jugadores al club, yo creo que va en sintonía. Bueno, ahora hemos visto el filial que ha ascendido a segunda división, yo creo que ya es una sintonía y un estilo de juego que marca todo el club y yo creo que eso es principal en los éxitos que están teniendo. Bueno, pues siempre me hacía muchísima ilusión cuando jugaba con de contrario aquí, volver lo que es a la ciudad, al estadio, a ver viejos compañeros y bueno, pues muy ilusionado ahora de poder disfrutarlo, pero como local otra vez. Nada, que estoy muy ilusionado con mi vuelta, que lo voy a dar todo, estoy seguro que vendrán muchos éxitos y que estoy deseando ya ponerme a jugar en Balaídos como local. Hola, soy Marcos Alonso, jugador del Celta. Bueno, muy contento, ¿no? Al final son 2 años de mucho trabajo, de progreso y bueno, a seguir avanzando, a seguir creciendo todos juntos y con más trabajo,
seguro que lograremos los objetivos. Bueno, sobre todo el cariño, ¿no? Desde la afición a los compañeros, cuerpo técnico, secretaría técnica, la verdad que la presidenta, por supuesto. Al final, tanto yo y mi familia como todo el club pues me han trasladado este apoyo y bueno, eso para mí es importante, además de la experiencia de estos 2 años tan bonitos y el cariño de la ciudad de Vigo y con ganas de más y, como te decía, de seguir creciendo. Sí, la verdad que es una responsabilidad, ¿no? Tanto a la hora de aportar al equipo como de ayudar a crecer a toda la gente joven. Es otro factor importante para querer seguir en este proyecto y bueno, el míster, por supuesto, es un pilar fundamental en el club. Creo que tiene gran parte de la culpa del éxito de estos últimos 2 años y bueno, tanto como equipo como él como entrenador me imagino que tendrá ganas de seguir creciendo y pues le ayudaré en todo lo que pueda, como he hecho hasta ahora. Bueno, creo que el objetivo aquí, el primer objetivo y principal es siempre la permanencia, ¿no? Creo que no hay que marcar metas altas, sino simplemente trabajo, ganas de mejorar, querer crecer y demostrarlo en el campo, ¿no? Creo que con esos ingredientes somos capaces de hacer cosas bonitas como hemos demostrado y los objetivos ya veremos un poco más adelante. Bueno, particularmente, como te decía, que siento el cariño de todos, ¿no? Desde aquí en la ciudad como celtistas que hay por el mundo. Ahora en vacaciones he viajado un poco y en muchos rincones encuentro a alguien que es de Vigo, del Celta, de Galicia, que conoce, que está disfrutando del juego de los últimos años y que apoyan desde donde estén y bueno, simplemente decirles que vamos a por otro año más, que los necesitamos igual que estos últimos 2 años y que todos juntos somos más fuertes. Hola, soy Marcos Alonso, jugador del Celta. Bueno, muy contento, ¿no? Al final son 2 años de mucho trabajo, de progreso y bueno, a seguir. Soy Alex Febas, jugador del Real Club Celta. Y bueno, la verdad que han sido unos meses ya que mi agente me ha dicho que había interés del Celta y bueno, la verdad que contento, ¿no? Que un club como el Celta pues interese en ti, pues siempre es bonito. Sí, la verdad que he estado en muchos equipos y bueno, creo que mi carrera ha ido de menos a más, ¿no? Mi primer año fuera del Real Madrid fue en Zaragoza, que estuve ahí en el Madrid 8 años y en Zaragoza fue mi primera cesión, que es donde coincidí con Borja y la verdad que también fue un gran año en segunda división. Luego me fui también cedido al Albacete, que también fue un gran año y bueno, después ya firmé por el Mallorca 4 años, que al final estuve 2 y medio, luego fui al Málaga, que bueno, acabó un poco mal con el descenso y luego ya pues fui a Elche, que Elche me cambió la vida. Estuve 3 años, la verdad que maravillosos con el ascenso y luego la permanencia hasta la última jornada y bueno, al final creo que el venir aquí pues también eso es un pasito más, ¿no? Para mí, a mi carrera y la verdad que estoy deseando también pues jugar una competición europea que bueno, que hasta ahora pues no lo había jugado y también es una gran experiencia. Un poco todo, del estilo de Claudio me siento la verdad que bastante cómodo con lo que proponen con balón, siempre bueno, intentando salir desde atrás y bueno, luego también en defensa pues bueno, intentar defender en bloque alto y si no también en bloque bajo también me siento cómodo, así que bueno, tengo muchas ganas de empezar. Sí, la verdad que he visto muy poco porque al final cuando venimos a jugar pues es viaje, hotel y campo, o sea que apenas nada y hoy llevo poco tiempo aquí, así que bueno, en los primeros días intentaré empaparme tanto de la ciudad como del club.
nada, que vengo con muchas ganas, ¿no? de este pasito más que es en mi carrera, vengo con mucha ambición, ganas de competir, de aportar mi granito de arena y nada, que nos vemos pronto. Tengo muy duras de nacimiento ya, entonces... Por culo, no. ¿Qué? A tomar por culo. De novo, benvidos de novo a Celta Media, agardando xa por esta segunda metade neste terceiro amigable de pretempada 26-27. Vedes aí o resultado. Imos gañando polo de agora, Celta 1, Académico de Viseu 0. Se vos acabades de conectar, non estivechedes na primeira metade. Tedes que saber que volveu marcar Hugo González, o tanto de hoxe do Celta volveu ser obra de Hugo González, o xogador con mellores rexistros do Celta nesta pretempada 26-27. Leva 3 goles en 3 partidos. O meu carón está, segue estando, xogadoras celtas, por os comentarios, Sara de Ben. Hola de novo, Sara. Hola de novo. Agardando pola segunda metade. Sí, con ganas de ver esta segunda metade. Aquí o gol, o único tanto do partido ata o momento de Hugo González, como dicíamos, que está a ser, sen dúbida, o gran protagonista desta pretempada 26-27, se falamos do Celta. Os xogadores do noso equipo xa no terreo de xogo, con moitos trocos. Vedes aí a Hugo Álvarez, mirábamos antes tamén a Iago Aspas, a Ferran Jutglà. Pois algo habitual neste tipo de encontros. Sara, imos ver a un Celta completamente distinto de cara a este segundo tempo, se falamos de nomes. Sí, un 11 totalmente novo, pero o sistema é o mesmo, non? Vemos que pois 11 xogadores que van poder xogar outros 60 minutos de seguido, caras novas, pero mismo sistema e mesma identidade. Aí está a cámara quedándose con oso rei, co rei das bateas, con Iago Aspas. Que ben lle queda esta camisola a Iago, Sara. Sí, a verdade é que si xa víamos nas redes sociais, pero é o que estábamos comentando agora no descanso, que o falaba contigo, José, que en persoa gústame moito máis como queda posta a equipación. Sí, pois moita razón, Sara de Ben. Vemos aí a Iago Aspas facendo exercicios de quecemento. Mirade tamén aí no círculo central a Ferran Jutglà. Aquí tedes a Javi Rueda agardando o Celta xa neste campo 1 da Cidade Deportiva Fauteza polo Académico de Viseu, que aínda está no vestiario, para poder comezar esta segunda metade que vai durar 60 minutos. Recordo vos o tema, que estamos hoxe aquí xogando o terceiro amigable, contámoslo en directo en Celta Media, por suposto, pero hai algo distinto con respecto aos anteriores, que este partido está programado para 120 minutos. Xogamos 60 minutos no primeiro tempo, temos que xogar agora, cando apareza sobre o verde o Académico de Viseu, outros 60 minutos. Como estás a levar isto deste formato, non, que acordaron para o encontro de hoxe, Sara? Pois a verdade é que pasouseme moi rápido. Sí, non pareceu que estiveramos unha hora de partido. Iso fala vendo deles. Sí, de que o Celta, comentábamos cando remataba a primeira metade, escoitábamos a Sara facer a análise do que foi a primeira metade. Hoxe o Celta está a facer un encontro moi serio, Sí, quizáis podíamos esperar
o Celta pois dominase, porque é un rival que, como decías ti, que acaba de subir a primeira división, pero que eles tamén están a demostrar que, bueno, a mí sorprenderonme, pois sobre todo, ainda que físicamente xa sabemos que os equipos portugueses pois é unha virtude que teñen, están tamén a aguantar ben o ritmo do encontro, pero o Celta unha vez máis está demostrando esta pretempada que está moi preparado. Mira, antes mirábamos a Vecino, agora Ángel Arcos. Angelito é outro dos xogadores que está a mostrar cousas interesantes nesta pretempada co primeiro equipo do Celta. Outro día en Vila García tivo aí un par de accións de moitísima calidade. Sí, outro día en Vila García o veíamos nunha posición diferente nese carril que non é a posición que xogou no Braga, que xogou máis arriba, e hoxe creo que vai volver a xogar nesa posición de interior esquerdo, paréceme, pero un xogador que é moi perigoso, que lle encanta encarar. Outro día creo que as ocasións máis claras do Celta, quitando o gol, foron del encarando, rematando as xogadas. É un xogador que no un contra un é moi perigoso e que non se cansa de encarar, que por moito que erre na primeira vez, nesa segunda vez vai volver a intentar. É un xogador moi interesante. É moi atrevido, sí. Angelito. Cando outro día falábamos dele en Vila García de Arousa, que estivo Alex Abalde nos comentarios aquí en Celta Media. Alex foi adestrador de Ángel e de Óscar, de toda esta xeración de rapaces feitos na Madroa cando eran pequenos, contaba, non? Alex Abalde que cando era pequeno xa Angelito xa amosaba esa forma de xogar, non? Ese atrevemento, aínda que non lle saíra o primeiro caneo, intentaba de novo, incansable tamén, non? Sí, é que ten moito descaro, penso que iso non o perdeu co paso dos anos, porque moitas veces pois podemos ver que, non sei, co primeiro equipo pois ao mellor achantas un pouquiño, pero vemos que tanto el como Óscar son xogadores pois que se atreven todo o rato, e iso está moi ben. Pois xa van aparecendo aí, vemos a Yudglá en pantalla, pero xa vos conto que dende a nosa posición vemos xa aparecer sobre o céspede deste campo 1 da Cidade Deportiva Fauteza xogadores do Académico de Viseu. Tedes aí a Meseguén co dorsal 14, eles fan trocos tamén con respecto a primeira metade, tamén están a traballar eles preparándose para unha tempada que vai ser pois tremendamente especial para toda a familia do Académico de Viseu, e dende aquí, dende Celta Media, aproveitamos para darlle a noraboa, que non puidemos, o partido atropelounos un pouco, pero se reparamos no Académico de Viseu, pois, por suposto, a nosos veciños portugueses damoslle os parabéns e as felicitacións por o ascenso a primeira división, e de seguro que teñen moitas ganas de xogar na elite do fútbol portugués, e por iso están a prepararse con este tipo de encontros fronte a rivais exixentes como o Celta, por suposto. Pois aí está o colexiado, agardando por o Académico de Viseu, que os xogadores colóquense ben, que se coloquen ben aí nas súas posicións para que o esquema quede claro e poida facer isto que fai agora mesmo, indicarlle ao conxunto portugués que mova a pelota de novo na Cidade Deportiva Fauteza. Xogamos xa no segundo tempo. Celta 1, Académico de Viseu 0 neste terceiro amigable da pretempada que trazou Claudio Giraldez e o seu corpo técnico de cara a un novo curso. Tamén vai ser moi especial e moi ilusionante para nós, outra vez en competición europea, con moitos incentivos por diante, pero polo de agora hai que seguir traballando no encontro de hoxe. Move xa o Académico de Viseu, envío longo, aí ven aí o cruce Carlos Domínguez, e penso que petou nun xogador do Académico de Viseu, porque o colexiado indica saque de banda pro el do Celta. Javi Rueda xogou atrás para Hugo Burcio. Hai que comentar un pouquiño esta nova aliñación do Celta. Falábamos dos nomes antes de que comenzara o segundo tempo. Sara, agora xa vemos a todos os xogadores do Celta colocados. Fixábamos a mirada aí en Hugo Burcio, Joel López, prácticamente un equipo novo por homes. Agora comentamos porque ataca o Académico de Viseu. Recuperou ese balón Seitil e xoga atrás para Correia. Volve a insistir pola dereita o Académico de Viseu. Parece que xa non hai tanto perigo agora cando controla Tomás Domingos. Dicía Sara que xa temos ben ubicado e ben colocado Celta para esta segunda metade con un 11 prácticamente novo. Sae aí Iván Villar, que é outro dos trocos de cara a esta segunda metade. Primeiro partido nesta pretempada para Iván Villar tamén. Hugo Burcio, Joel López, o sea que Claudio ten a rotación activada,
Sí, estamos a ver agora Hugo Burcio nesa posición de 3, que xa vimos que tivo minutos nesa posición outro día fronte ao Sporting, paréceme, que logo trocouse con Matías Vecino. Bueno, pois sí, outra vez esa polivalencia dos xogadores, non, que poden xogar en varias posicións, que para Claudio iso pois tamén un dor de cabeza, pero é unha solución moi boa que ten. É unha cousa que traballa moito tamén Claudio Giraldez, non? Cos xogadores que teñen esa capacidade de ser polivalentes, como di Sara de Ben. Ollo a presión, estaba aí en riba da pelota Jutgla, tirou a porta Jutgla, pero non valía porque xa indicara falta o colexiado do encontro. Vemos aí a Marcos Lavín, porteiro español do Académico de Viseu, que vai por en movimento esa pelota para que volvan xogar os portugueses dentro da área, tomando riscos tamén na saída, como xa fixeron na primeira metade. Estamos en pretempada, isto notase. Ferreira xogando atrás con Lavín, non quere saber nada da pelota agora nesa presión. Marcos Lavín incomodando Hugo Álvarez, tamén Jutgla, pode controlar Jutgla, protexendo a pelota Jutgla de costas, cae Jutgla e hai falta a prol do Celta. Cometeu esa falta Joao Guillerme, e pide a pelota rápido xa Joel López para xogar en curto. Joel abrindo para Carlos Domínguez. Agora vedes como está Hugo Burcio de central pola dereita e Carlos Domínguez no centro da defensa do Celta cando xogara a primeira metade como central. Penso que tamén estaba, porque estaba xogando Joel Lago como central dereito. Agora hai problemas aí nesa acción, pero sí, Carlos Domínguez segue a manter a mesma posición, pero Hugo Burcio acompañando aí a Carlos no perfil dereito da zaga do Celta. Sí, seguro que logo veremos un cambio de posición e que tamén veremos a Hugo Burcio nese medio centro, como vimos fronte ao Sporting. Tamén Hugo Álvarez, que volve outra vez despois desas molestias, que alegrámonos, por suposto, tamén de que só fosen unhas molestias e que xa este de volta, e vémolo no carril esquerdo. Sí. Posición que xa coñece Hugo Álvarez, non controlou Ilais Moriba, pode haber perigo, contragolpe do Académico de Viseu, bo traballo aí intenso en defensa de Joel López, obrigando a dianteiro do Académico a xogar cara atrás. Meteuse en problemas aí Meseguén, despistouse, recuperou a pelota o Celta, iniciando de novo pola esquerda Joel López, entregando a pelota a Hugo Álvarez, inicia aí Sara de Ben, recuperado xa das molestias, recibiu alta médica e xa está preparado para xogar, como está de saber agora. O Celta pola dereita, agora co Académico en bloque moi alto. Vimos ver se sai con precisión o Celta aí. Jutgla descargando no control orientado, xogando cara atrás Jutgla, agora con problemas. Segue Javi Rueda coa pelota e obrigando a Carlos Domínguez a levar o balón cara á esquerda, onde hai menos xente, claro. Joel López entregando para Angelito Arcos. Aí vai Ángel. Vai o caneo de Ángel, diagonal, deixa a pelota por dentro para Iago Aspas, ergue a cabeza Iago, cae Iago, chegou o xogador do Académico aí, metendo o corpo Meseguén ao noso capitán, e sacando esa falta, protexe ben Iago Aspas, moi listo como sempre Iago aí, protexendo a pelota co corpo. Sí, é que Iago Aspas é un xogador moi intelixente, a pesar de que, bueno, pois que xa ten unha idade, o que fai moi diferencial, pois esa inteligencia que parece que sempre vai un pasiño por diante dos demais, xoga moi ben co seu corpo, sabe onde colocarse, e iso é o que lle fai diferencial frente aos demais. Aí vai Hugo Álvarez indicando xogada similar a da primeira metade, toca coa testa un xogador do Celta e buscaba o que comentábamos tamén no primeiro tempo neste tipo de accións, Claudio Giraldez, cando saca aí a pizarra, que alguén prolongue coa cabeza e mova as marcas do rival. Sí, o que buscaban na primeira parte, que os xogadores rivais vayan ao balón, se sentan atraídos, miren cara ao balón e que logo chegue pois unha prolongación e liberar esa segunda zona para encontrar un remate que neste caso pois non pudo ser, pero bueno. Non saiu, pero as intencións están aí. As intencións están aí, eso. Vai Hugo Burcio filtrando por dentro, o control con dificultade de Javi Rueda, xogando atrás con Iván Villar, como dicíamos, debutando na pretempada Iván Villar, o porteiro de Aldán, xogou Radu de titular os 3 encontros, nos segundos tempos dos 2 primeiros partidos. O protagonista foi para Coque Carrillo. Ollo que hai perigo, espazo por diante, ten Ángel Arcos, vaise meter dentro da área, pode marcar Ángel Arcos, a definición de Ángel Arcos non é boa,
Boa parada de Marcos Lavín. Puido estar aí o segundo do Celta con espazo tamén perigoso Ángel Arcos. Magua esa definición. Sí, pero que dicíamos que Ángel Arcos con espazos é un xogador moi perigoso. Neste caso, pois, o espazo estaba aí, encarou, bueno, non pudo ser. Vai non intentar de novo, seguro. Eso seguro. Sempre ten a portería entre ceja e ceja. Vai Ángel Arcos xogando con Hugo Álvarez. Hugo Álvarez para Ilaix. Ilaix Moriba. Agora o Celta colléndolle de novo o pulso ao partido neste segundo tempo. Vecino para Hugo Burcio. Hugo Burcio volve con Ilaix Moriba, abrindo para a esquerda. De primeiras Ángel Arcos para Joel López. Joel López insiste con Carlos Domínguez no círculo central. Boa circulación agora do Celta, basculando de esquerda a dereita con balón. Pide a pelota Ilaix, controla o hispano-guineano. Abrindo Ilaix Moriba para Ángel Arcos. Volve Angelito, como dicía Isara, outra vez buscando rival, fixando aí os rivais do Académico. E cando non hai saída, volve para Ilaix Moriba, este entregando para que xa o Celta xogue pola dereita. Boa parede, chega ata o final Javi Rueda. Aí vai Javi Rueda, autopase bo dentro da área. Javi Rueda non chega ao final porque estivo moi atento Correia, obrigando a Javi Rueda a deter ese ataque que lanzara con moito perigo, porque Javi Rueda tamén é outra das virtudes que ten. Chega ata o final case sen despeinarse. Sí, é que un carrileiro con moitísimo recorrido, con esa capacidade de chegar a liña de fondo, pero logo tamén con esa capacidade de voltar cara atrás e que dalle moito a Celta, tanto en ataque como en defensa. Ten moitas pernas aí, moito oxígeno, moitos pulmóns. Javi Rueda de arriba para baixo, non se cansa o xogador andaluz do Celta. Balón de Hugo Álvarez, cae o chan Hugo Álvarez, xuxeitón de Joao Guillerme, e volve a posesión pro Celta. Vemos aquí acción repetida, esa falta que indicou o colexiado. O Celta xa xoga de novo, un envío longo de Carlos Domínguez cara a posición adiantada de Ángel Arcos. No forcexeo cometeu falta Angelito. Recupera o balón o Académico de Viseu. Recordamos, minuto 69 xa de encontro, temos que chegar ata o 120. Un partido así pactado, partido longo de 120 minutos de preparación, onde o Celta vai gañando por 1-0 aquí na Cidade Deportiva Fauteza grazas a un tanto de Hugo González, que xa non está no terreo de xogo porque fixo moitos trocos Claudio Giraldez con respecto á primeira parte. O Académico de Viseu intentando aí sair dende atrás ante unha presión, como sempre no día de hoxe, moi intensa o Celta. Ata aí saiu Vecino, metendo o pé abaixo e botando balón fora. Aquí acción repetida da xogada de Ángel Arcos. Busca o pau longo aí na definición co interior do pé, pero está tamén atento o porteiro Marcos Lavín. Sí, penso que quizáis marcoulle un pouco, notáronse as intencións un pouquiño, pero bueno, que seguro que o vai volver a intentar. Terá máis ocasións para meter gol. Agora cometeu falta Matías Vecino sobre Ferreira e xa xoga o Académico de Viseu pola dereita. Joao Guillerme atrás, eles circulando agora, tentando buscar unha posesión longa. Pouquiñas conseguiron na primeira metade. Vimos ver do que son capaces os portugueses neste segundo tempo. Agora, como dicimos, acumulando porcentaxe de posesión, pero Angelito Arcos xa salta rápidamente a presión. Fai o propio Ilaix Moriba, saindo de zona, obrigando o Académico a xogar cara atrás. Tomás Domingos voltando co seu central. Volve Ángel Arcos a incomodar aí a saída, abrindo agora o Viseu cara a dereita. Agora Iago Aspas o que tira esa primeira presión do Celta. Chega a pelota a Marcos Lavín, ergue a cabeza Marcos Lavín, envío longo, vimos ver se non sai esa pelota. Joao Guillerme toca coa testa, chega aí en segunda instancia Meseguén e controla a pelota Meseguén por dentro. Cae aí o Chan Zamora, penso que falta, sinala o colexiado aí, falta sobre o número 10 do Académico de Viseu, fixándose agora aí dese golpe abaixo Zamora, que pode ser interesante tamén esta acción. A balón parado do Académico de Viseu, non tiveron moitas na primeira metade. Tamén imos ver como defende o Celta, como segue a traballar en defensa o Celta. Está ben Zamora, colexiado interesándose
polo xogador do Viseu. Importante tamén o diálogo neste tipo de accións, Sara. Na liña, que todos os xogadores estén atentos, marcando a liña e seguindo as marcas. Sí, é moi importante que pois a comunicación, o que diste, que todos estén na mesma altura da liña e a hora de correr tamén que todos corran a mesma vez, pois para tamén non perder as marcas, que a liña este ben colocada sempre. En este caso, pois, perfecto. Así foi. Ben executada defensivamente esta acción por parte do Celta, mal executada ofensivamente por parte do Académico de Viseu. Xogou en curto xa Iván Villar, xogase pola esquerda a carreira de Zeitil, entregando atrás para Marcos Lavín. En curto Lavín, orientándose como pode Michelis, xogando agora eles por dentro outra vez Zamora, atentísimo na recuperación Hugo Burcio. Non sei se trocou xa a posición con Matías Vecino, pode ser, aínda que os centrais estamos a ver que saen moito da zona na presión no día de hoxe. Logo comentamos o tema da posición de Hugo Burcio, porque ataca Hugo Álvarez, deixa ben de taco Iago Aspas, que é xogada con Jutglà, o disparo de Iago marchouse, pero que fermosa esa combinación de Iago Aspas con Ferran Jutglà. Ten maxia, Iago, sabémolo de sobra. Sí, é o que dicía antes, que ten moita calidade de sobra e a intelixencia, que vai un pasiño máis dos demais, sempre sabe o que vai facer antes de que o balón lle chegue, e iso é unha virtud que moi poucos xogadores teñen, pois outro detalle máis de calidade que nos deixa. É que, claro, todos sabemos o que Iago Aspas, un dos mellores xogadores da historia do fútbol aquí en España, na Liga Española, pero sen dúbida o mellor da historia do Celta. Está preparándose para xogar a súa última tempada, hai que recordalo. Estas camisetas que estamos a estrear hoxe, por exemplo, a camiseta vermella pode ser a última terceira equipación, sen dúbida vai selo, de Iago Aspas na súa historia. A celeste, a segunda camiseta que temos como visitantes para esta tempada tamén. Motivos de sobra temos para que estas camisetas sexan moi especiais, non? Se levades a camisola de Iago vai ser sen dúbida unha camisola moi especial, da cor que sexa, da segunda, da terceira ou da primeira, porque estámonos a preparar todos para afrontar a última tempada de Iago Aspas. E aproveito para dicirvos que xa podedes mercar estas equipacións que estamos a estrear hoxe e o resto de camisetas para esta nova tempada nas nosas tendas oficiais do Celta, tanto na sede como na Banca Balaídos, como na tenda online en celta.gal. A acción de Iago Aspas, aquela da que falábamos, que rematou en nada, pero a maxia xa segue a estar aí e xa presentou a súa carta neste partido Iago Aspas con esa combinación con Ferran Jutglà, que tamén ten mérito Ferran Jutglà e o resto de compañeiros, porque hai que saber entender ben a este tipo de xogadores con maxia como Iago Aspas, porque tedes que confiar moito. Vemos aquí a acción repetida, como deixa pasar Iago co taco, a parede de Jutglà, e os compañeiros tamén teñen que acompañar neste tipo de accións para darlle continuidade ás accións fermosas de xogadores como Iago. Sí, está claro que todos coñécense a perfección, é o que dicía un pouco antes, que parece que xogan de memoria, e iso quere decir que hai moito traballo detrás, que xogan, pois iso, saben onde está outro sempre, pois iso fai que teñamos estas xogadas. Aí vai o córner, o centro de Hugo Álvarez, despexa a defensa do Académico de Viseu, segue o perigo pola dereita, atento estivo nesa xogada Ángel Arcos para iniciar de novo, envioulle a pelota a Hugo Burcio pisando a bola con tranquilidade, deixando que os seus compañeiros volvan á posición para que sexa máis preciso o ataque. Vecino abriu para Javi Rueda, insiste o Celta pola dereita, vaise Hugo Álvarez de novo a recuperar a súa posición habitual, mentres a pelota xa circula polos pés de Joel López. Iago Aspas encarando Iago, chegou ata aí Ángel Arcos, Joel López e Joel atrás con Ilais Moriba. Balón cara arriba, leva Hugo Burcio, en conducción Hugo entregando a pelota para a banda dereita, segue a estar aí Hugo Álvarez. E o Celta con moitísima tranquilidade nesta xogada, acumulando porcentaxe de posesión. Vedes aí a Joel López que dicía con xestos que adiantaran as súas liñas os compañeiros. Acabaron perdendo o balón, Zamora coa pelota e falta de Ferran Jutglà sobre Zamora, e vai ser posesión pro Académico de Viseu. Seitil por dentro, Ferreira topando oxígeno no seu central, pero o Celta segue a estar moi preciso na presión e tapando moi ben os socos, incomodando a saída ao rival portugués.
Sí, o teñen moi traballado o Celta. Nesta ocasión era Hugo Álvarez o que saltaba a presión. Neste sistema de Claudio son os dous interiores os que saltan aos centrais, o punta, por así decirlo, é o que pecha un pouco dentro para igualar ese sistema por dentro tamén. Os carrileiros os que saltan os laterais, vemos que tamén os centrais pois non teñen medo a saltar cara adiante e a cometer esos riscos, non? Tampouco poden xogar cómodos os portugueses no día de hoxe con balóns longos como este último, porque o Celta está a exercer unha presión moi boa. Sacou de porta Iván Villar, ese balón acabou en territorio portugués. Xoga de novo dende atrás o Académico de Viseu ante a presión insistente do Celta. Petou aí nas costas de Javi Rueda e vai ser saque de banda pro Viseu. Preguntando aí os colexiados Gustavo Costa, se pode sacar dende aí, preparándose xa o dorsal número 8 do Académico de Viseu para poñer o balón de novo en marcha. Aí ollo a presión que pode xerar un ataque perigoso pro Académico de Viseu. Carlos Domínguez na presión é efectiva e Seitil non é preciso no envío cara atrás, e Zamora deixa marchar a pelota para que adiante posición o seu compañeiro, e saque de banda aí no territorio do Celta o Académico de Viseu. Círculo central, outro ataque do Viseu, abrindo Tomás Domingos. Tomás Domingos para Joao Guillerme, volve con Tomás Domingos. E Tomás Domingos iniciando dende atrás. Correia xogou en curto con Michelis, adiantando esa posición. Boa combinación agora do Académico de Viseu, pode haber perigo aí, acomodándose por disparo, ese disparo que acabou nas luvas de Iván Villar sen problemas, chapou con tranquilidade o porteiro de Aldán. Importante tamén para os porteiros estas primeiras accións onde teñen que intervir, amosar seguridade. Sí, boa xogada agora do Viseu, que combinou moi ben, conseguiu sacar ese disparo desde fora da área, pero moi ben Iván Villar, moi seguro, moi ben posicionado tamén, e seguro blocando ese disparo. Acción repetida do bloqueo de Iván Villar, con seguridade o porteiro de Aldán, mentre xa pide a pelota a Javi Rueda para sacar de banda. Védolo aí. Chegando xa ao minuto 80 de xogo, pero recordamos, Sara, que isto non é un partido de 90 minutos, 120. Por lo de agora ben, non? Seguimos ben. Sí, de momento moi ben. Será por falar, non? Non, iso de sobra. Non hai problema, non hai problema. Aí Sara de Ben nos comentarios hoxe de novo aquí en Celta Media, xogadora das Celtas, unha das nosas tamén aportando coñecemento futbolístico nos comentarios dos encontros amigables desta pretempada 26-27 do noso primeiro equipo. O Celta de novo insistindo aí na saída de balón. Hugo Burcio en curtiño, tentando que o Viseu mova os xogadores e aparezan os ocos, eses espazos necesarios para sair con precisión dende atrás. Tomando riscos aí Joel López, roubou a pelota ao Académico en bloque alto, vaise por dentro agora Stegic, deixou para a esquerda e segue a traballar o Celta agora en bloque baixo, con Iago Aspas e Yutlá como homes máis adiantados pero moi metidos no noso campo. Seitil abrindo para Michelis, máis do Viseu pola esquerda, pode haber falta de Javi Rueda, mete o pé tamén o Burcio, efectivamente indica falta colexiado. Agora eles parece que están un pouco máis precisos con balón, con respecto á primeira parte. Sí, agora están a ter posesións un poquinho máis longas, vemos o Celta un pouco máis en bloque baixo, pero tamén ben colocados. Vemos outra vez como cando queren dar ese paso cara atrás, o Celta sae rapidamente outra vez para presionar alto. Como agora con Ilais Moriba e Ángel Arcos roubando ya pelotas portugueses neste costado esquerdo, máis de Angelito. Ángel Arcos para Joel. Joel con máis tranquilidade, non o ve claro, xoga para Hugo Burcio na dereita. Hugo Burcio, Carlos Domínguez. Pase tenso de Carlos Domínguez outra vez de cara a Ángel Arcos. Moita mobilidade agora, Hugo Álvarez, balcón da área, pode haber parede, Hugo Álvarez, ven a combinación do Celta, chega Javi Rueda o envío, o primeiro pau, non chega Iago Aspas, e vai ser córner, outro máis a prol dos nosos. Boa xogada agora con rapidez e precisión, o Celta. Sí, boa xogada do Celta, que vemos como Hugo Álvarez agora aparecía por dentro, era Ángel Arcos o que recibía por fora.
rápidas combinacións entre eles, paredes, o balón que empeza por un lado e termina por outro. Aí vai o córner, marcando de novo xogada Hugo Álvarez. O de Ourense mete o balón corazón da área, toca Javi Rueda, en segunda instancia chega Joel, vai caer ese balón a Hugo Burcio, imos ver que fai Hugo Burcio, pisa pelota, non quere problema, xoga cara atrás, Joel López volve con Ángel Arcos, que estaba aí de último home. Hugo Álvarez tirando aí esa combinación con Javi Rueda. Ilais Moriba ergue a cabeza Ilais. Segue agora en circulación intensa o Celta en bloque adiantado. Volve Ilais, insiste pola dereita. Hugo Álvarez, Javi Rueda por dentro, aparece aí tamén tirando yo desmarque Matías Vecino, meteuse en problemas Javi Rueda, non puido precisar esa acción e recupera a pelota o Académico de Viseu. Pero vemos que tamén ata Matías Vecino chega a posicións adiantadas no día de hoxe, Sí, está a saber durante esta pretempada que todos os xogadores teñen como moita confianza con balón, que atrévense, e iso está moi ben. Incluso atopando espazos, atopando situacións para ver que a confianza tamén é efectiva fora do que ten que facer un no seu posto, non? No caso de Matías Vecino, tirando aquel desmarque, chegando ata a liña de fondo, pero non puido progresar Javi Rueda. Ataca o Viseu, ollo que Zamora buscaba ya as costas aí a Hugo Burcio, pero moi atento Hugo Burcio, traballando como central aí nese perfil dereito, con seguridade, moito falaches de Hugo Burcio en Braga, porque foi prácticamente o mellor do Celta xunto con Hugo González, e outro dos que está a facer unha temporada unha pretempada, perdón, moi boa, no primeiro equipo do Celta, Hugo Burcio. Sí, é que é un xogador moi regular, sempre está ben colocado, comete moi poucos erros e sempre toma, ou case sempre toma, a mellor decisión, que iso é o máis difícil no fútbol, paréceme. Un xogador moi destacable. E que eu tamén, cando vexo xogar a Hugo Burcio, vexo a un rapaz con moitísima tranquilidade, non? Con poucos nervios, co balón nos pés, parece que todo é doado e xoga moi tranquilo, e iso para un xogador de élite ten que ser moi importante. Ten boa pinta Hugo Burcio, por suposto, como outros tantos rapaces da nosa canteira feitos na Madroa, que poden ter oportunidades no primeiro equipo grazas a ese home que vedes aí de pé, coa camiseta blanca, chamado Claudio Giraldez, liderando o proxecto do Celta. Ainda hai tempo xa. Saindo dende atrás, Carlos Domínguez, Joel López para Ángel Arcos, un poquinho máis retrasado agora en posición de iniciación Ángel Arcos. Joel, conducción en horizontal para Ilais Moriba, os portugueses que adiantan liñas. O Celta pode ser preciso aí se non chegaba antes o defensor que Hugo Álvarez, pero a posición segue a ser nosa. Agora hai falta sobre Ferran Jutgla. Aí a Jutgla, moi activo, como sempre. Jutgla é outro xogador que, aínda que non toque o balón durante moitos minutos, sempre está aí activo na presión e nas carreiras. Sí, é un xogador con moitísimo traballo, incansable, sempre está a correr, e o que diste que, aínda que non toque moito o balón, pois era ese tipo de espazos para os seus compañeiros, que iso tamén é moi importante nun equipo. Aí a piques estivo de chegar, non sei se ia pitar fora de xogo colexiado nese desmarque de Iago Aspas, por se acaso botou o balón cara arriba o porteiro do Académico de Viseu. Xoga o Celta dende atrás, en curto, Vecino adiantando a posición, obrigando aí a Jutgla a caer e descargar a pelota. Ilai xogou para a esquerda, Joel López entregoulle a pelota en carreira a Hugo Álvarez, máis en profundidade aparece Ángel Arcos. Aí vai Ángel Arcos, o caneo de Ángel Arcos, deixa a pelota a Iago Aspas, volve Angelito, balcón da área, escapouse e se controla Ángel Arcos, comete falta sobre Meseguén e vai ser posesión pro Académico de Viseu, pero outra vez aí insistindo dende a esquerda Ángel Arcos. Eles agora con máis tranquilidade, podese notar un pouco o cansancio tamén, Sara, chegados ata este momento, ata este punto de partido, minuto 85, hai que chegar ata o 120, notase. Sí, é normal, ao final nestes partidos de pretempada a fatiga xa non dos partidos, é que os entrenamentos tamén son moi exixentes, entón pois esa fatiga aparece, e quizáis esas imprecisións que dicíamos antes poden aparecer tamén, pero bueno, o ritmo sigue aí, aínda quedan moitos minutos, a ver como sigue. Pois aquí estaremos nós para contalo, como sempre, en directo en Celta Media, o que quede do encontro de hoxe.
aquí na Cidade Deportiva Fouteza fronte ao Viseu, e o que nos quede tamén de pretempada na xira italiana que faremos na primeira semana de agosto. Día 5 xogamos contra o Sassuolo e o día 8 remataremos a pretempada fronte ao Napoli, co último amigable deste verán. Por suposto, como digo, poderedelo seguir todos con nos aquí en directo en Celta Media. Segue a mover o balón o Celta, erro no envío de Lais Moriba, pode haber contragolpe dos portugueses, ata 3-4 homes do Académico de Viseu en carreira cara adiante, pero fixadevos aí, a transición defensiva do Celta perfecta. Sí, é o que estamos a dicir durante todo o encontro e durante toda a pretempada, que os repliegues defensivos do Celta son moi rápidos, de todos os xogadores métense detrás do balón moi rápido. Vai Meseguén abrindo, volve o balón para Meseguén. Non, era Ferreira, co dorsal 18, e Ferreira xogou atrás con Correia. Correia abriu cara a esquerda. Agora é Iago Aspas e Yudglá os que tiran de novo a presión. Volve o balón a Correia. E este para Tomás Domingos, tirando diagonal en conducción. Aparecía Hugo Álvarez incomodándolle, obrigando a xogar atrás con Michelis. E o Celta agora pois olvidouse de tapar ese espazo, porque había moito espazo aí para que o Académico fixera o que está a facer agora, este ataque pola esquerda, ese balón dentro da área pequena. Tivo que chegar con contundencia Carlos Domínguez, escapouse aí o espazo grande que había no centro do campo, e aí o ataque do Académico de Viseu. Sí, agora esa presión alta pois non saiu ben. Non foi efectiva. Non, había moito espazo entre a liña defensiva e os 3, 4, 5, penso que de arriba, os dos mediocentros tamén. Aí atopou o espazo Viseu, pero bueno, boa defensa do área do Celta. Aí está preparándose para sacar este córner o Académico de Viseu, e Ferreira marcando xogada tamén o xogador do conxunto portugués. E imos ver como defende o Celta esta acción a balón parado. Envío pechadiño, primeiro Pau, hai segunda xogada, o disparo acaba en gol. Penso que marca o Viseu, e penso que petou nun xogador do Celta ese disparo dende fora da área, logo deste saque dende Curruncho. A pelota quedoulle no balcón da área o xogador do Académico de Viseu, que acaba golpeando ese envío. Fixadevos aí nese primeiro despexe, acción repetida. Si, toca a pelota, desvíalle a trayectoria Iván Villar, que non pode facer nada. E chega o empate, Sara. Sí, outra vez a balón parado, quizáis ese despexe non foi de todo contundente. Non pudo gañar o segundo balón o Celta, bueno, tamén o Viseu, que saca un moi bo disparo desde a frontal do área. Penso que tamén hai moitas pernas por diante para Iván Villar, que non pode ver moi ben, e logo ese desvío, pero bueno, a seguir. Hai que seguir traballando, aí está Claudio Giraldez tomando indicacións cando o colexiado manda os xogadores á zona de bancos, porque hai pausa para hidratación despois desta xogada que nos despistou un pouco, porque claro, os xogadores quedaron parados prácticamente logo dese disparo en segunda xogada do xogador do Académico de Viseu, que acaba en gol. Desviou un defensor ese envío e chegou o empate do conxunto portugués aquí na Cidade Deportiva a Fouteza. Celta 1, Académico de Viseu 1, pero como dicía Isara de Ben, logo da análise que fixo do gol do Académico de Viseu, non lle queda outra ao Celta que seguir traballando, que o máis importante neste tipo de encontros, sabemos lo de sobra, Sara, non é o resultado. Non, para iso están as pretempadas, para traballar, para ver o que faz ben, pero tamén o que faz mal, e mellorar, sobre todo. Pois aí vemos a Starfelt tamén, podemos falar de Carl, un xogador importantísimo no plantel do Celta, mundialista, que xa tivo minutos outro día en Vila García de Arousa fronte ao Sporting de Gijón, ese amigable que xogamos ali no campo da Lomba, e con Alex Abalde falábamos da boa nova, non? De ver a Starfelt en boas condicións de xogar minutos co Celta logo da súa lesión que tivo importante na espalda a finais da pasada tempada. Recuperouse para estar coa súa selección con Suecia no Mundial, xogou minutos incluso nun partido da fase de grupos do Mundial, e xa está preparado para seguir acumulando minutos co Celta, algo que festexamos, sen dúbida, non? Ver a Starfelt, que como mirábamos aí, xa está preparado para ter minutos no día de hoxe. Sí, por suposto, Starfelt é un xogador moi importante no Celta,
alegrámonos sobre todo de que volva a estar ben, non? Que superase esa lesión que tivo, que estivo moito tempo fora nesa final de tempada, e alegrámonos de que este outra vez de volta. Pois alegrámonos por Starfelt, mentres miramos aí repetido o gol do Académico de Viseu, ese tanto que lles vale aos portugueses para empatar o partido aquí na Cidade Deportiva A Fouteza. Temos que falar tamén de trocos na portería do Celta para o que queda de partido. Marchouse Iván Villar, segue a repartir minutos Claudio Giraldez cos seus 3 porteiros. Marchouse Iván, entra Coque Carrillo, outro xogador do Celta Fortuna que está a ter moitos minutos nesta pretempada 26-27, e tamén vemos aí xa a Starfelt ubicándose no centro da defensa do Celta. Sara. Sí, máis minutos para Coque Carrillo, que xa fixo unha tempada espectacular co Fortuna o ano pasado, e alégrome de que este a ter esta oportunidade co primeiro equipo, porque penso que se merece. Pois minutos tamén para Starfelt, que alegrámonos todos de que este de volta, porque é un xogador moi importante para Claudio e para o Celta. Fundamental, un xogador mundialista, que claro, ter xogadores mundialistas no plantel é algo de valor, non todos os equipos da primeira división española poden falar de ter xogadores mundialistas, se queremos falar de máis, pois podemos decir tamén que temos un campeón do mundo, non? Como Borja Iglesias, que todavía está de vacacións. Sí, para iso podíamos estar falando outros 120 minutos de Borja Iglesias. Sí, con ganas de ver a Borja coa camiseta do Celta, non? Con estas novas camisetas, pero merecido descanso, o que ten o noso dianteiro, o Compostelán, logo de conseguir algo que para un futbolista extraordinario como a Copa do Mundo. Sí, é que non sei, eu non teño palabras para Borja, máis alá do futbolista que é, a persoa que é. Creo que todos os celtistas estamos moi orgullosos dele. Tamén sentimos un pouco esa Copa do Mundo un pouco nosa, non? Moito orgullo de que este no Celta. Sen dúbida, orgullosos dos nosos, orgullosos de Borja Iglesias, que ademais de ser un extraordinario dianteiro, extraordinario xogador de fútbol, é unha grandísima persoa. Dende aquí un saúdo a Borja, que de seguro está a ver o partido. Non sei onde estará de vacacións, pero penso que pode estar vendo en directo os seus compañeiros aquí en Celta Media. Así que saúdo dende aquí para Borja Iglesias. Queremos te pronto de volta, pero que veña descansadinho, que disfrute das vacacións merecidas. O Celta xa xoga por mediación de Starfelt no círculo central. Marchou Carlos Domínguez, que entrou Carlos Domínguez no minuto 30 da primeira metade, repartindo minutos Claudio Giraldez. Penso que xa sabía, non? Carlos tocáballe por reparto de minutos para que Starfelt tamén teña tempo de preparación nun partido como a de hoxe. Sí, seguro que xa estaba todo falado, todo pactado dende antes. Nestas pretempadas, pois o que buscan os adestradores é pois esa repartición de minutos e acumulación tamén de minutos. Pois aí está, precisamente. Non era Starfelt, pero estaba na vixiancia. Era Joel López quen xogaba cara atrás con Coque Carrillo, porteiro do Celta de aquí a final do encontro. Xogou Radu de titular, tivo minutos Iván Villar nesta longa segunda metade, porque é unha segunda metade de 60 minutos. E agora o turno é de Coque Carrillo, baixo paus na portería do Celta. Este sí é Starfelt, acumulando tamén minutos na pretempada 26-27. O internacional sueco avanza o Celta pola dereita. Cae o balón a Javi Rueda, perde a pelota a Javi Rueda. Agora parece que o Académico está un pouquiño máis intenso, pode haber perigo, disparo. Marchouse por enriba da portería que defende Coque Carrillo, e vai ser saque de portería para o Celta. Eles meteronlle unha marchiña máis, parece, con respecto á primeira metade. Sí, parece que nesta segunda metade, pois, o que diste que meteron unha marchiña máis, que eles tamén xogan, é normal, o Celta pois o sabe, ten que pois seguir traballando, non confiarse tampouco e seguir. Non baixar esa confianza tan importante no mundo do fútbol, non? Aínda que na primeira metade o Celta foi infinitamente superior, tivo control en todo momento do partido, no primeiro tempo, neses primeiros 60 minutos. O guión cambiou un pouco nesta segunda parte. Eles tamén trocaron o porteiro, houve troco de porteiro, marchou Marcos Lavín, Mateus xa é o porteiro do Académico de Viseu nesta última parte do partido. Ilais Moriba xogando de costas, entregou atrás para Starfelt, este con Joel
Abrindo Joel para Ángel Arcos, en conducción Ángel Arcos. Está moi só aí Ángel, non pode progresar e ten que xogar atrás de novo con Joel López. Insiste ahora pola dereita Matías Vecino. Vemos que xa trocaron a posición Matías Vecino e Hugo Burcio. Hai perigo, chega ata o final Javi Rueda, ese envío de Javi Rueda, chega Jutgla e que parada de Mateus. En boca de gol Ferran Jutgla, outra acción perigosa do Celta. Aí puido estar o terceiro gol do partido, o segundo do Celta, magua ese remate de Jutgla. Sí, moi boa xogada do Celta e moi bo centro, non vi moi ben quen o Chegou puso. aí Javi Rueda, ata o final. Javi Rueda chegou moi ben tamén Jutgla, que, bueno, boa parada do porteiro. Moi boa parada de Mateus, moitos reflexos. Que dicíamos, acaba de entrar o porteiro do Académico de Viseu, o que está agora baixo paus, non tivo nin tempo para conectarse ao partido e xa sacou esa acción de reflexos que foi moi boa, Lamentase agora Jutgla, miro para Jutgla agora, está fora de plano, de cámara, pero estáse a lamentar Jutgla, era unha acción moi clara de gol tamén. Sí, era unha acción moi clara, pero moi meritoria tamén a parada do porteiro do Viseu. Agora parece que o Celta volve a recuperar a intensidade con pelota, vai Ángel Arcos, aí con perigo de novo, insistindo Ángel Arcos na diagonal, pode pegarlle, non acaba a xogada Ángel Arcos, e o Viseu acaba despexando. Insiste o Celta, parece que cambia un pouquiño o guión con respecto ao que estábamos a mirar agora. Mira ese envío e aí Jutgla mete o interior da perna esquerda. Que parada de Mateus. Mais do Celta, Hugo Burcio para Joel López. Joel insiste pola esquerda para Hugo Álvarez, tira a bicicleta Hugo Álvarez, vai se cara adentro, insiste con Ilais, pisa a pelota Ilais, quere levarlle a pelota cara aos pés de Hugo Burcio, e Hugo Burcio oxixena o xogo para a dereita. Vecino por dentro a Javi Rueda, boa combinación, Vecino, outra vez Iago Aspas dentro da área, pode pegarlle Iago, oxixena para Ángel Arcos, o disparo de Ángel, tapou ben o defensor do Académico, e vaise marchar esa pelota fora de banda, pero estamos a ver mellores minutos do Celta agora, Sara? Sí, moito mellor agora o Celta, boa xogada outra vez, acumula moita xente dentro no área e Iago Aspas o que libera un pouco esa xogada e xoga cara a Ángel Arcos, que non pode encontrar portería nesta ocasión, pero que seguro que volverán a intentar. Pois de seguro que sí, como di Sara de Ben nos comentarios, xogadora das Celtas aquí en Celta Media. Joel López, Ángel Arcos de primeiras, ese envío directo cara a carreira de Iago Aspas, vai ser moi difícil aí que chegue Iago, aínda que eles botaron o balón cara atrás ao porteiro con dificultades aí da súa portería Mateus. Envío longo de Mateus, mete a cabeza Starfel e recupera o Académico de Viseu por dentro. Balón atrás para Tomás Domingos, bola horizontal para Michelis. Michelis en conducción tímida, erguendo a cabeza e filtrando agora un bo pase para que progresen pola esquerda. A carreira de Zamora, vai encarar a Javi Rueda, Zamora tira o caneo, pode tirar a diagonal cara adentro, agarda por compañeiros, ese balón dentro da área, mete a pé aí Starfel, contundente Starfel na acción defensiva, e non pode sair con precisión aí Javi Rueda, segue o perigo, máis do Viseu, máis de Zamora atrás, pode haber envío directo de Gustavo Costa, o balón petou aí nun xogador do Celta, pero antes de sair acabou petando un xogador do Viseu e vai ser saque de banda a prol dos nosos. Javi Rueda preparado para executar ese saque de banda, insistindo o Celta tamén agora con dificultades, ese saque de banda de Javi Rueda, obrigando ao Académico de Viseu a xogar cara atrás, e Mateus iniciando para Correia, está só aí na presión arriba, pero aparece moi rápido Ángel Arcos, ollo que pode haber perigo, vai encarar Ángel Arcos dentro da área, deixa para Jutgla, aí estivo, pois moi xeneroso, penso, Ángel Arcos, aí Sara. Sí, pero moi boa presión de Ángel Arcos, que é un xogador moi intenso tamén, vemos como sai con agresividade hacia diante, rouba o balón, e xa ve portería a súa prioridade, pode ser que pecara un pouco de xenerosidade, porque sí, vivo aí a Jutgla. Faltoulle un pouco de egoísmo quizás, sí, pero bueno. Pode ser, pero bueno, aí está, moi incisivo, moi insistente Ángel Arcos neste costado esquerdo. Mais do Académico de Viseu. Envío longo,
Cada posición de ataque, caeu aí Zamora e vai ser falta por dos portugueses. Pide o balón Zamora para xogar en curto. Tamén aparece por aí Ferreira. E Zamora xoga finalmente atrás. 101 minutos xa de xogo. Partido pactado a 120. Este terceiro amigable da pretempada 26-27. Celta 1, Académico de Viseu 1. O gol do Celta, obra do home da pretempada, Hugo González. Envío longo de Meseguén. Profundidade aí, sen perigo para Coque Carrillo. Chapou Coque Carrillo, quen xogou xa en curto. Joel López, aí Ángel Arcos, que volva a insistir, aínda que aparece Hugo Álvarez para controlar a pelota. Saí o balón, saca rápido de banda Hugo Álvarez, xogou en curtiño con Ángel Arcos, este con Joel. Abrindo para Matías Vecino, quedou nos pendente este tema, outra vez troco de posicións entre Vecino e Hugo Burcio. Sí, xa o vimos outro día no partido frente ao Sporting. Penso que tamén quizás cambiaron as posicións Hugo Álvarez e Ángel Arcos, pero bueno, é que o que dicimos durante todo o encontro, que como son xogadores moi polivalentes durante o partido están a cambiar continuamente de posición, pois tampouco cambia un pouco nada do plan do partido. Pois sí, que son cousas interesantes para ver do que son capaces os xogadores en distintas posicións. Sobre todo, a min resulta moi interesante o tema de Hugo Burcio, intercambiando esa posición de medio centro, central dereito, que estamos a ver que está aparentemente cómodo nas dúas, Sí, é un xogador que se adapta moi ben nas dúas posicións. Tamén Matías Vecino, que pode xogar nesas dúas posicións, e para Claudio pois son alternativas, outras alternativas máis que teñen neste plantel. Xogando Ilaix con Starfel, pasando antes por Vecino, agora hai falta sobre Hugo Burcio. Vedes ali, agora non porque o plano curto, Hugo Burcio está perfecto, da llaman aí a Ferreira, pero aí no fondo da imaxe, xunto a Claudio, aparecía Óscar Marcos, que tamén vai ter minutos hoxe, parece. Sí, Óscar Marcos é outro xogador pois parecido un pouco a Ángel, ¿no? Outro xogador feito na Madroa, que con moito descaro, que lle gusta encarar. Máis minutos para él nesta pretempada. Mira que hai espazo ahora para que corra, gustalle moito isto a Javi Rueda dentro da área, deixa o balón aí para Jutla, e pode haber penalti. Pode haber penalti, hai penalti a prol do Celta. Boa xogada de Javi Rueda con espazos, é letal Javi Rueda, e o desmarque foi bo de Jutla, atopando aí o oco, acomodándose o disparo que non chegou porque hai penalti claro de Tomás Domingos. Sí, penso que Jutglai anticipa, chega un pelín antes co seu rival e fanlle penalti, para min claro, o vai tirar. Sí, claro, que aí tamén a cousa vai de galóns, aínda que os lanzadores de penalti están marcados polo adestrador, ás veces os xogadores, e de feito Jutla de seguro é un deles, pero os xogadores cando aparecen aí na xogada, na foto, o penalti provoquei non eu, pois aí vai Jutla. Pode haber gol na Cidade Deportiva Fouteza. Imos ver que sucede aquí co penalti. Toma carreira Jutla, perna dereita, pégalle Jutla, gol. Marca o Celta, marca Ferran Jutla, chega o segundo dos nosos dende os 11 metros, marca o dianteiro catalán, chegou o segundo, boa definición aí dende o punto de penalti de Ferran Jutla, importante tamén para a confianza do noso dianteiro. Sí, xa tivo unha ocasión antes que non puido marcar, pero tamén é importante que ves aí como quere o balón, quere tirar o penalti con confianza e non dubida, marca un golazo de penalti. Pois aí está ben definido dende os 11 metros ese lanzamento de Ferran Jutla. Volve o Celta a poñerse por diante neste día solleiro na Cidade Deportiva Fouteza cando hai troco. Marcha Iago Aspas. Aí vemos a Jutla, protagonista polo gol. E mentres comentamos ese troco, marchou Iago Aspas, entrou Óscar Marcos. Sara. Sí, Aspas acumulando máis minutos, é un xogador que temos que coidar moito. Entra Óscar Marcos, o que dicía antes, outro xogador feito na Madroa, con moito descaro, moita valentía e acumulando máis minutos. Que outro día estivo pletórico ali na súa casa no campo da Lomba, claro, xogador de San Martín de Vilaxoán, ali en Vila García de Arousa,
moitos amigos, moitos familiares, puido xogar moitos minutos fronte ao Sporting nese campo, tamén especial para él, está a vivir unha pretempada bonita, que seguro que sí, Óscar Marcos. Sí, outro día estaba na casa, seguro que foron moitos amigos, moitos familiares, e moi bo partido de Óscar Marcos ali en Vila García. Este Hugo Burcio marcou o Celta, marcou Jutla hai uns minutos, transformando un penalti claro cometido por Tomás Domingos. E imos ver se isto cambia un poquinho o guión, porque parecía que o Académico de Viseu gañaba terreo nesta segunda metade. Balón para Hugo Álvarez. Xogando pola dereita o Celta, perdeu a pelota Javi Rueda, pero recupera rapidamente. Ollo a carreira de Javi Rueda, o Chan vai aí o central, con precisión Correia dende o Chan. Impediulle a progresión a Javi Rueda. Hugo Burcio por dentro, Ilais Moriba, parece que volve a recuperar o mando do partido Celta, posesión de pelota. Ángel Arcos, Angelito non pode progresar por aí, volve a Ilais Moriba a pelota. Hugo Burcio, Burcio xogando para que apareza por aí Vecino, le vaya a pelota case o pé a Javi Rueda, volve con Vecino. Ilais filtrando Moriba, moi difícil ese envío cara a Óscar Marcos, recupera o Académico, bo xesto técnico de Ferreira aí, dándolle espazo a Zamora para que avance en conducción. Ollo que hai perigo, ataca o Académico, non hai contundencia nesa primeira xogada, pero o rexeite favorece a Coque Carrillo con tranquilidade. O porteiro do Celta, fortuna en dinámica de primeiro equipo, pide aos seus compañeiros que xa collan posición para iniciar de novo. En conducción dende atrás Joel volve a retroceder para Starfel e abre Starfel para Vecino, envío directo cara a Jutla. Aí está o control de Jutla, que bo xesto técnico, orientando ese control Jutla e facilitando o ataque do Celta. Aparece pola esquerda, quen senón, Ángel Arcos. Aí vai Angelito dentro da área, pode pegarlle Angelito, buscaba ese pase filtrado para Óscar Marcos. Enténdense ben, buscaba o seu compañeiro aí, o seu amigo. Sí, levan moitos anos xuntos aquí no Celta, enténdense moi ben. Son dous xogadores que sempre se buscan no campo. Notase que teñen moita conexión tanto dentro como fora do campo, por suposto, e iso notase no campo, que sempre se buscan. Hubo falta aí de Hugo Burcio, faltiña, indicou o colexiado, e xa xoga o Académico de Viseu atrás co seu porteiro, que lle fixo unha parada extraordinaria. Jutla antes do lanzamento de penalti, uns minutos antes, Mateus, este porteiro pois moi novo, que tamén ten minutos no Académico de Viseu na rotación dos porteiros, porque vemos que o Académico tamén usou, como o Celta no día de hoxe, os tres porteiros que teñen na convocatoria para este amigable. Vai Ilais Moriba de novo, dende o centro Ilais Moriba, xogando por dentro, bo pase ata esa posición, chega Joel, o disparo de Joel non foi preciso e atrapou Mateus, pero fíxate aí, Sara, como chega ata finalización, ata zona de finalización Joel López. Sí, é que a mí algo que me encanta de Claudio é que neste sistema, que moita xente pode pensar que un equipo cando xoga de tres pois é un equipo máis defensivo, para nada é así. A mí o que me gusta de Claudio é que pois deixa moitísima liberdade aos xogadores para moverse como quera, non? Nesta ocasión veíamos como central, que era Joel López, cortaba e chegaba a dentro da área, e unha boa ocasión para o Celta. Sen dúbida, é interesante ese análise que fai Sara de Ben, xogadora das Celtas, do esquema do que plantexa Claudio Giraldez no noso Celta, porque sen dúbida é un esquema que lle ofrece aos xogadores moitísimas posibilidades a hora de falar de distintas posicións e de distintas zonas do terreo de xogo. O Académico de Viseu xogando máis dende atrás, pide balón por dentro Ferreira, non pode xirar porque a presión do Celta é boa. Insisten agora pola dereita Joao Guillerme, ata aí baixa Joao Guillerme para tocar un pouquiño de balón. O xogo continúa precisamente con Joao Guillerme, ata chegou Hugo Burcio para impedirlle a continuidade. O colexiado indicou falta, sacou rápido o Académico de Viseu. Seitil pisando a pelota, xogando cara atrás co seu compañeiro na defensa. Ollo que hai perigo, a recuperación de Óscar Marcos é boa, vai Óscar, dentro da área pode meterse, o envío non foi bo para Hugo Álvarez, aínda que segue o perigo. máis de Hugo tira autopase, pode sair para darlle oxígeno á xogada. Magua esa conducción de Óscar Marcos, Sara, porque
Había perigo nesa acción. Sí, foi moi boa recuperación e boa xogada do Óscar Marcos, que quizáis aí non estado todo preciso no último pase, quizáis un poquinho máis por diante, quedoulle un pouco atrás a Hugo Álvarez, pero boa ocasión do Celta. Máis do Celta, Jutla, ollo que aí pode haber perigo, porque penso que tiveronse mancar os xogadores, non sei se mancaron finalmente, pero bota con bota impactaron, seguro. Jutla agora recuperando verticalidade, tamén o defensor do Académico. E sen problemas o colexiado indica xa que pode sacar de banda cando queira Tomás Domingos. Pero eles fan máis trocos, agora están agardando polos trocos. Sí, está entrando xa no terreo de xogo un novo xogador no Académico de Viseu, non o estamos a ver agora, pero dende a posición de comentaristas apreciouse ese troco, marchouse pola outra banda, o xogador do Académico de Viseu. O colexiado agora sí indicoulle a Tomás Domingos que sacase de banda. Máis do Viseu, máis do Celta na presión, traballándose en pelota, salta aí Starfel. Boa recuperación, aínda que non é preciso nese envío cara adiante agora. E xerou este contragolpe de Tomás Domingos. Ten que deterse Tomás Domingos. Volve a insistir por aí co 21 do Académico de Viseu. E Seitil non o ve claro pola dereita, xoga de novo por dentro. Correia abriu o xogo para a esquerda. Pide o balón Zamora xa pegadiño a liña de cal, non o ven claro. Agora sí, recibe o 10 Zamora. Ferreira, presión de Jutla. Correia no medio do campo. Salta Óscar Marcos na presión, volve Correia. E abrindo de novo para Tomás Domingos. En carreira Domingos, vaille dobrar a Joao Guillerme, mete por dentro, boa xogada agora do Académico de Viseu, pode haber perigo e pode haber penalti. Pode haber penalti, indica penalti o colexiado, ese penalti cometido por Joel López. Suxeitón nesa internada do xogador do Académico de Viseu, fixo unha boa combinación aí Joao Guillerme, gañoulle as costas a Joel López e fixo un penalti aí, case sen querer, pero penso que é penalti. Imos ver se mostran a repetición, pero non dubidou o colexiado en indicalo. Sí, o colexiado o tivo claro. Temos aquí a repetición, a ver. Lóxicamente non hai VAR, non se vai revisar, pero aí está Joel, bota as mans aí, non sei se coas mans ou co pé, pero bueno. Lamentouse Joel López nesa acción. Fose como fose, hai penalti a prol do Viseu, poden empatar os portugueses neste campo número 1 da Cidade Deportiva Fauteza. Non é o primeiro penalti que para Coque. Imos ver o traballo de Coque Carrillo, baixo paus, indicando xa o colexiado o lanzamento, perna dereita, pique sestivo de palalo Coque Carrillo, pero remata en gol do Académico de Viseu. Empata o partido conxunto portugués. E aí está o marcador actualizado. Penalti ben lanzado por parte de Ferreira. Sí, acertou o lado Coque, pero bueno, sí que é verdade que tirou non moi ben. Moi ben pegado abaixo, sí, moi duro. Duro abaixo, difícil para Coque. Difícil para Coque Carrillo, empatou o Académico de Viseu neste campo 1 da Cidade Deportiva Fauteza. Celta 2, Académico 2. Está a ser un partido difícil de sacar adiante, Sara. Estamos a ver moitas dificultades que iso tamén nun partido de pretemporada pode ser bo para este home, sobre todo para Claudio, para ver as cousas boas e as cousas malas tamén. Sí, parecía que agora estaba outra vez mellor o Celta e, bueno, chegou este penalti, pero bueno, a ver que tal estos últimos minutos do Celta, a ver se podemos meter un gol máis, levarnos o partido, en que sabemos que non é o resultado non é o importante neste tipo de partidos, pero bueno, sempre está ben, ¿no? Sempre está ben gañar, Comentábamos o outro día en Vila García de Arousa. Claro, o resultado non é importante, pero cando gañas un partido, sexa cal sexa, a confianza vai para arriba. Gustavo Costa sacou de banda, xoga de novo Académico de Viseu, conseguiron o empate dende os 11 metros, como tamén marcara hai uns minutos Jutla dende o punto de penalti. O xogo vai pola esquerda, pide a pelota por dentro, Ferreira. Xira Ferreira, aparece Domingos Duarte aquí, Domingos Duarte non, Tomás Domingos, vai se llama a cabeza a veces, tanto fútbol, tantos xogadores. Despois de 115 minutos bailan os nomes, penso que normal. Era Tomás Domingos o que se metía por dentro. Agora Ferreira, volve aí Ferreira, impedíndolle ao xogador do Celta que
progresara con balón, protexendo ben esa pelota. Teñen algún xogador interesante estes, aquí no Académico de Viseu, con bo pé, con bons xestos técnicos. E sen dúbida está a ser unha proba moi boa pro Celta para falar das cousas que ten que mellorar o equipo e das que está a facer moi ben ao longo deste verán, que hai moitas, o conxunto de Claudio Giraldez. E xa vai quedando menos, Sara, 116. Minuto 116, sí, últimos minutos para o Celta para intentar marcar un gol máis, como dixen antes, a ver estos últimos minutos. Recordamos que temos que chegar ata o 120, encontro de hoxe pactado así entre os dous corpos técnicos. Partido de 120 minutos, unha parte de 60 minutos e a outra tamén, outros 60. Estamos a piques de chegar ao final. Mais do Académico, Correia por dentro agora, xogando co seu compañeiro na defensa, e o Celta adiantando presión. Vedes a Jutla aí como lle indica aos xogadores máis adiantados do Celta que acompañen na presión, e pode xerar este tipo de xogadas. Ollo aí, Jutla, a piques de controlar, era moi difícil ese envío moi forte, pero a presión foi boa do Celta. Máis perigo, Hugo Burcio xogando para Ilaix. Imos ver se chega o gol, imos ver se pode chegar esta xogada. Ata o final chegou o envío de Javi Rueda, petou nun defensor, e pode haber perigo nun novo saque dentro do Corruncho pro Celta. Outra boa presión, tamén aí magua o control de Jutla, pero foi perigosa a xogada. Sí, boa presión, bo robo de Hugo Burcio, penso que foi, que intenta sair para adiante, non pode controlar Jutla, pero bueno, termina un córner. Aí vai o saque dentro do Corruncho, Hugo Álvarez, quedoulle corto o envío, despexa o Académico. Ten que estar aí activo agora Joel López como último home. Ollo aí, pode haber problemas, protexe agora con contundencia Joel, e pode sair con precisión en conducción. Boa acción defensiva de Joel. Bauchan con contundencia, o xogador do Académico. Ferreira foi con dureza, pero con limpeza tamén aí nesa acción, que rematou en saque de banda pro el do Celta. Vemos aí xa a Ángel Arcos preparado para sacar de banda. Ilaix Moriba inicia un novo ataque. Hugo Burcio no círculo central, filtrando Hugo Burcio, bo balón por dentro. Ollo ese pase en profundidade para Óscar Marcos, non chega aí o control con precisión de Óscar Marcos, pero está moi atento na recuperación. Aí vai o Celta, aí vai Óscar Marcos filtrando para Jutla, non chega Jutla por pouquiño. Está aí preto do gol o Celta, pero escapouse e o controla Jutla. Era boa esta xogada, Sara. Sí, boa presión outra vez do Celta, que tras perder o balón actívase moi rápido na presión tras pérdida e volve a recuperar moi preto da portería rival. Outra vez ese último pase que quizáis non é de todo preciso, pero bueno, bons minutos do Celta estos últimos. Sí, é unha cousa interesante tamén deste Celta no que levamos de pretempada, dos 3 encontros que xa levamos, e o de hoxe está a piques de rematar. Estáme a gustar moito o traballo sen balón do Celta de Claudio, como se activa tras perder a pelota. Sí, é que teño moi claro, é moi importante esa presión tras pérdida, pois canto antes recuperes o balón, sobre todo, canto máis preto do área rival o recuperes, pois menos tes que correr, máis ocasións vas a xerar. É moi importante ese traballo que están a facer. E ollo porque esta pode ser a última xogada do partido, e vai rematar o encontro co Académico de Viseu lanzando un libre directo con moito perigo, posible perigo. Está aí Ferreira que ten bo pé, tamén está Meseguén. E imos ver como remata, marchase Ferreira, vai ser finalmente Meseguén o que execute esta falta para o Académico de Viseu, o colexiado que indica. Aí vai o golpeo, petou na barreira ese lanzamento do Académico de Viseu, protexendo aí esa pelota que remata en córner. Indica o colexiado que saque dentro do Corruncho a prol dos portugueses. Esta sí pode ser a última, se non decide engadir algo máis pola pausa de hidratación, polos trocos e demais. Pero vai Zamora xunto a Ferreira a executar a que pode ser a última acción do partido aquí na Cidade Deportiva Fauteza. Tomando carreira agora Ferreira, erguendo o brazo, activándose o Celta nesta acción defensiva. Balón directo, corazón da área, mete a cabeza o defensor do Celta e pode haber contragolpe. Deixa o colexiado o contragolpe do Celta. A carreira non é precisa porque chegaron ben as coberturas do Académico de Viseu. En este momento dio o colexiado que non hai tempo para máis. Final do partido.
na Cidade Deportiva Fouteza, encontro que remata en empate. Celta 2, marcou este home o segundo, Ferran Jutgladen, de 11 metros. O primeiro foi obra de Hugo González, académico de Viseu 2. Sara de Ben, nos comentarios, que che pareceu este partido? Moito traballo, moi longo, 120 minutos de fútbol aquí na Cidade Deportiva Fouteza. É un empate, novo empate nesta pretempada. Sí, partido diferente polo condicionante de que diste 2 minutos. Quizás neste encontro pois os entrenadores buscaban algo diferente, non acumular esos minutos, pero bo partido do Celta, quizás a segunda metade un poquinho máis igualada, con momentos para dos equipos, pero outra vez bo partido do Celta que deixa boas sensacións a pesar do resultado. Nada, seguir acumulando minutos, seguir acumulando traballo, con ganas de que empece xa tamén a tempada. Sí, con ganas, cada vez vai quedando menos. Lóxicamente, como di Sara de Ben, hai ganas de seguir vendo este Celta en pretempada. Poderelo ver nos dous amigables que nos quedan. Hoxe rematamos o terceiro con outro empate fronte a outro equipo portugués. Xa empatamos a 2 en Braga. Hoxe acabamos de empatar a 2 aquí na Cidade Deportiva Fouteza fronte ao Académico de Viseu. Nos comentarios estivo, xogadoras celtas, Sara de Ben, moitísimas grazas como sempre, Sara. Moitas grazas a vos, un placer. Ata a próxima. Chao, chao. Nos despedimos de Sara de Ben e aquí nos quedamos coas mellores xogadas do encontro de hoxe fronte ao Académico de Viseu. Despedímonos, ata a próxima en Celta Media. Boa tarde, chao. Stop!